Marco Coffee and Drinks, cerveza NASA, Mascopi, Honoriza, Emicar, Lumeira, patrocinadores oficiais da xira do Chuso 2020. Que tal? Nada, a ver, que producción? O novo presentador. O novo presentador xa ven, o... Pero onde pediche? Desa AliExpress ou...? Pedímolo onde poidemos, a última hora, Da pediches Amazon, todo seguro. isto. Pero eu non Estando aquí... Escoita, non quero problemas. Todos queixándose, Pero é que queixando que non queredes a Chuso. Estando aquí, nada. Bueno, pues xa veremos. Trano agua nela. Veña, pois agua, dalle aí a ver a que trouxeches. Cago no mundo. Ai, Dios mío. Ai. Eu non fun, Non se escucha. Non se escucha. Este non valía, non? O sea, que este presentador non valía. Moito, o sea, moito non, o que pero... había non valía, A mí non me mires, Veña a traballar todo Dios ahora mismo. Veña, vamos, bueno, vamos. Hasta logo, Lucas. Imos. Benvidos amigos, we know where you are. Estamos en Pontevedra, baby. Así que vamos a comenzar o Chuso. A xira. Benvidos un día máis un día máis a xira do Chuso 2020, porque de momento estamos no 2020. Como hoxe vamos a pasar un bo rato, vale, vamos a pasar un bo rato porque para marjarse, como decimos nós, sempre hai ¡Tempo! Pois eso, sempre hai tempo, amigos, para marjarse, así que vamos a pasar un bo rato hoxe aquí en Pontevedra, unha cidade maravillosa, que, Preciosa. bueno, é unha maravilla, as cousas como son. A min, bueno, despois xa comentaremos o tema, pero bueno, hai algunha cousiña que non me chista moito, pero bueno, isto de andar a pasear, ao final cansaste unha barbaridade, unha cousa de locos, pero... Eu tuve que cambiar outro día. A ver, enfoca máis, sí. Mira que guapo estou hoxe. Este conta? Dios Estás moi mío. guapo, tes un peinado Si me fan precioso. eso a mí. No, mira, unha cousa espectacular. Que coletazo. Mira que tranza, Isto é comodísimo, Isto vou poñer de moda eu, isto, a moda vikinga. O sea, esa moda chuso. Isto foi da maravillosa paciente Chus Doval. Paciente. Nada, paciente, o típico, quedas comigo a unha hora e chego media hora máis tarde. Bueno, pois como pasou hoxe, por exemplo, non? Porque hoxe creo que tiñamos que empezar, non sei a que hora tiñamos Porque que hoxe empezar. dixen, ás 12:30 aquí, que a unha temos que estar. Claro, pero eu pensei que empezábamos o programa ás 12:30. Da noite, Sí, xa, Da noite. Da noite, xa. Chus, cariño, perdona. Cousas que pasan, vale, isto é directo, bueno, hai un problema cas telefonías que un día falaremos con elas. Habría que invitalas ao programa, sabes? Quería falar eu co dono de Movistar e toda esta tropa, Vodafone e demais. Non quero deixar ningún atrás, así que quedades todos por avisados, vale? Esto no, moi mal, caca, conexión, caca, Eso non é culpa, estamos no centro de Pontevedra, carallo. Se aquí non hai conexión, pasa aquí por culpa do triatlón, fijo. Se é un desinhibidor ese... No, fuera de coñas, o triatlón a tope. Bueno, temos aquí con nos a María Fanjul. Buenas, que Maravillosa, guapísima, Paciente. espectacular. Hoxe dixoche todo, Todo, pero hoxe non traía diadema. Hoxe non Pero trouxeches... hoxe tracho a camiseta de Cuomo. Ai, trouxeches camiseta de Hombre, Cuomo, claro. madre mía. Cuomo. Ai, a Mira. tenda mexicana, güey, que Eu sí, me quixen encanta. traer unha de Cuomo tamén, pero non me servía. É que o problema teu, claro, sempre temos esa cousa, non, verdad? Ai, raya. Somos de talla grande. Claro, non hai talla de home, De home, non hai talla de home. De rapacitos todos. Pero podes mercar dúas. Hai que montar, xuntamos hai que dúas. montar unha tenda para homes e para mulleres, entendes? Homes con curvas e mulleres con curvas. As curvas son bonitas. As curvas son maravillosas. Curvas Claro. galegas. Pero quen quere Curvas estar cunha galegas. rama de carballo, por Dios? É que eu ainda non entendo eso. Non hai por onde coller, entendes? Eso non hai por onde collelo. Bueno, o caso, mira, antes de nada xa quero... Non entrou, pero entrou de patrocinador no último momento, vale? Carolo, Gastrobar, gracias por deixarnos mexar. Non, é así, sabes? Non tiñamos mexadeiro, pois entón dixemos, no, pois mira, a ver se hago un bar aí. Prestouse maravilloso, mira, non tuvemos ni que tomar un café ni pedir un agua, é unha maravilla, sabes? Tampouco le fomos a pedir, oye, pode ir al baño, tampouco fomos así. Non pode ir al baño, Claro, neno. Mari, déixame Dame un ir ao limón baño. aí, dame un limón. Non fomos así tampouco nese plan, non? Entón mandamos a No, María pero- Fanjul, la verdad. Pero eu fun e xa me dixo, non te preocupes, dame o enlace que xa vou poñelo na nosa Por tele. eso nos deixou, O sea, porque foi Fanjul primeiro. Entón, a ver, teño que felicitar a Cookie. Cookie,
felicidades, amigo, Emicar a tope, aí estamos, felicidades. Por certo, luns paso por ali, vale, a coller os 20 euros, de Jasoi, que deixache má furgoneta Ti sin pensas Jasoi. que é como teu pai, que lle pide o coche co depósito cheo. Home, claro, é que, a ver, a mí extrañoume o detalle, non? Poñíame, faltan 35 kilómetros, pa qué? Porque a lo mellor pensaba que producción Pa cubría todo, explotar, pero pa producción non explotar cubre como todo. Mira, faltan Misión 35. Imposible. O carallo que lle botei Jasoi, nada máis salir da gasolinera, díxeme, faltan 31. Eu, como? A ver se che roubaron na Ahora quedan 20. Ai, a ver. Pues vamos ter que ir no patinete para casa. Vamos vendo. Nada, o último agradecimiento é para Marisé. Marisé, corazón. Marisé. A nai desta fermosa muller que nos trouxo unhas galletiñas, galletas, buenísimas, ei, E non pueden probalas porque sabes que tú a dieta. Entón, probas despois. Combina seu, que a mí non se me nota. Vamos, que se nos vai a cousa, vame Veña. petar un berrío rapidamente. Vamos a ver, cosa importantísima, xa non sei onde metigo o papel por aí. Ahora non sei onde teño. Bueno, vou menú, o papel. Vou. Bueno, Ai, alá, espera, vou. vai ali un momento. Espera, que temos aquí. Por certo, temos ao Aquí, grupo croma. Diego. Voume levantar. Aí ven Diego. Cuidado, mantenos, distancia social. Distancia social. Distancia social. ¡Distancia social! Distancia social. Pero dices Esa podía entrar como demanda social a distancia social. Para distancia social. Sabedes que encantóme cando dixeron, no, os españoles son personas moi responsables, se van a manter a distancia, non hai problema, podes ir sin mascarilla e tal. Bueno, estas cosas, ¿no? Que pasan, bueno. Hai que manter a distancia social, por Dios. É que... De Ahora día que e temos de que andar noite. todos aí afogando, carallo. Xa non quero salir da casa, mas quero non andar a respirar a puta mascarilla. Hoy que dijo, ay, qué malas palabras digo. Va a venir después Aguanela Contana. Ya veréis después. Tenemos un programa hoy. Bueno, quero saludar, porque se non sabedes, somos super internacionales. É unha cousa de locos, O chuso, mi madriña, que locura. Estamos aquí, estamos alá. Vale, pois non hai problema, majo. Eso podes, mira... Pasa por aquí, Majo, pasa por aquí. Mexicana. Majo, Ven, que a te ver, veamos. que Mira eres cómo muy viene maja. Majo. A ver ahí, Espectacular. producción. Ahí, Esta enfocar, grandiosa mexicana. enfocar. Enséñale lo que me querías enseñar a Ay, todos. ay, No hay Chuso News. ¿Vale? Pues, No no hay hay Chuso Chuso News. News. A la foi medio programa. A la forma de un programa por carallo. Bueno, cosas que pasan. Es un Para que directo. non salga eu, non sabedes o que facer, É que é increíble isto. Este é como no Chuso cando Pero se mira, non fallara nada, Ahora que é que saiu sería ela, raro isto. Ela eu creo que non sacou noticias, porque cando estábamos sentados aquí... Ai, é ela verdade, sacou- olvidouseme a min. Bueno, vale, foi culpa miña. Bueno, Bueno, pero heivos de decir que este programa é moi internacional, Hoxe estamos en Pontevedra, pero mañá non sabemos onde podemos estar, porque está nos vendo moitísima xente. Unha Vamos cousa a ir de locos. a Washington. Washington non teño na lista, pero teño. Atención. Isto é los números, aí van. Brasil, Argentina, Dinamarca, Islandia, Bielorrusia, Uruguay, Chile, Perú, México, cabrones, aí estamos viéndonos desde allí. Suiza, Portugal. E despois, bueno, hai máis, pero non me dou para apuntar, é que eu É de apunto a catoira. boli Oye, rojo. cando Apunto a boli rojo. cando- Esta é a miña chuleta, que é un malísimo. Pero cando dixeches México, alguén saltou dali. Alguén saltou porque non está saltando. mexicana, majo, guapísima. No, viva México, cabrones. Ahí estamos. Viva México. No me llames Esa pendejo, pinche. No me llames pendejo. Que fuimos a Nahuatl, acuérdate. Yo no sé lo que significa pendejo ni boludo, pero me están llamando el argentino y la mexicana, me están poniendo una mala leche. Oye, pues, allá que nos vamos a ver con esta milonga. Por cierto, fuera de aquí, fuera do que o territorio, O territorio noso. sí, o sea, no estranxeiro, porque ahora falei de algúns países, pero logo está o estranxeiro. No estranxeiro ven xente fora de aquí, ven xente como xente de Valladolid. Buah, Valladolid. Valladolid, que queda la... Bueno, Tenden que entender o noso jallejo. sí, sí. Bueno, pero eles venus. Eu que sei, se son silencio, gallejos ou non. en Venus silencio. en Valladolid, venus en Madrid, venus no País Vasco, venus en Barcelona, o que en Cataluña en sí. Vou dicir Cataluña, Sí, non vai ser que porque se piquen, non non, se porque vai vamos a entrar en separar, problema. Non quero andar con hostias, non vai a ser que esta xente está moi loca. País Vasco en general, vale? Tamén. Vascongadas, todo o que é a Vascongada en sí. Por certo, un bicaso para todos os meus primos, está toda a xente do País Vasco, porque se non sabedes, eu nací en Irún, Irún. Deben Sí, ser os que Irún. nos ven Ese van tamén, dous. Sabías que en Irún chamanlle os vasco-franceses? Vasco-francés. Xa se nota, non? Que son medio vasco-francés. Sí, sí, polo pelo. Non se me entende nada. Claro, é así. E venos, bueno, desde León, desde Valencia, e de outras comunidades Outros autónomas que poden ser países algún día, pero aí non me vou meter, de momento son o estranxeiro. Entón, bueno, pois creo que teño todo. Bueno, hai unha cousa. Que?
Mira, estaba agora, como non hai noticias, Sí. pero eu creo que... E como non oímos a bocina, seguimos. Pero escoita, pero es que estábamos antes falando aquí, mentre facíamos a prova de cámara, Sí. e tiña un problema majo, porque dicía, que vai pasar coas solteiros se nos volven confinar? Claro. Eu estaba pensando neso, sobre todo por ti, estaba dicindo eu, habría que mirar por un programa, que che parece, Turbi, se poñemos un programa, ¿quién quiere casarse con María Fanjul? Ai, Dios mío, entón non damos feito. No, a ver, o primeiro. sería un A mí- programón. Bajo, No, pero sería un Fanjul, programón. O sea, apúntame. no, igual empezamos ahora, todo. A ver, alguén que hai xente aquí vendo Ai, nos no, por hoxe, Dios. se alguén quere casarse con María Fanjul, A ver, cuidado que se están saltando. Que teño un sacho que te reviento, É que o grupo, temos un grupazo hoxe que se Mira chama que Croma. puxeches vermella. Ai, Dios mío. Van a tope, cuidado. Iba a decirlle que tocaran sin Dios, camiseta, estoy pero... fría. Puxéchesme fría, tío. Pusiste fría, por qué? Puxéchesme así. Ah, Porque vale, estaba estabas de quente, todo. sudaches... Ah, vale. Joder, non empecemos... Está miña nai. Está tua nai diante. Bueno, pues voy a pedir a mal, ojo. A quen? A la nai dela. Ah, Petito... Pide segundo. Hai que oye por aí, te creo que reviente. emocionado. Atención, que Hola. Temos que saludar. Vamos a ir para diante porque o programa ten que ser fluido, Seica. Sí. Gracias a Dios. Porque non me podo Gracias, enrollar. Diego. Cando escoitedes un bocinazo é que me están avisando de que vaya parando porque senón, sabes, aparecería María Fanjul. Pero témola aquí. Ben. Por certo, Gracias, sabedes que Diego, te os mandos de todo isto hai un homiño que é un homaso, porque a ver, tampouco é tan pequeno. Guapiño é como un sol, que tiña que facer o programa porque máis guapo, bueno, non se pode. A ver, aí. Cousa guapísima, Enfócalle, enfócalle. Guapo. El ojo. E dijo, che, porque é o gran Magic Dogger, o sea, se non conocese Diego Dogger, os mandos deste Ai, programa. este Diego. Atopa e o temos. É o gran Anxo Sesteira que está preocupándose que se me escoite, cousa que non Se facía nos falta escucha. micros, pero bueno. Gracias a él. No, pero normalmente xa me escoitan desde a casa que se lle bota berros desde aquí. Verdad, Mar, que teña por ali quería Fala darlle moito. un biquiño. Bueno, No, fala moito por teléfono a 1:30 da mañán. bueno, pero eso é porque cando me ven a respiración de NASA, entendes? Cando estou como unha NASA. Gran É cando chamo a Anxo, entendes? Cando estou como unha NASA. Vou Entendes? ter que ir buscar eu máis nasas. porque Temos se nos aquí un están montón delas acabando. que nos las puso o noso patrocinador. Sabes a quen temos hoxe? Temos a Croma, tío. Sabes que é Croma? Croma é unha cousa que se pon detrás normalmente para ver cousas maravillosas, pero nós hoxe non necesitamos porque estamos en Pontevedra, é unha cidade fermosa, e xa é a mesma, xa é un Croma, xa é maravillosa. Pero dixemos, nos vamos a traer un grupo, pero un grupo... Grupazo, Querían traer a uns, pero xa o falamos... Sí, o Rolling, pero pa qué? No, Rolling non eran, era estilo lugar. A ver, que eu non teño, pero a ver, non teño nada, o sea, eu folclore a tope, folclore a No, tope. mira, si eu aquí como jalloso, Pero Epi dixo, non pode ser isto, non pode... Oh, tenemos a Epi aquí. Un aplauso para Epi, que ahora vería programa. Epi! Pero a ver como falas hoxe, Que estamos vendo moita xente hoxe. Hola a todos, que tal estáis? Bueno, estoy muy emocionado de estar en Pontevedra, Pontevedra, que tiene muchos puentes, significa, ¿no? Y Vedra de Pedra. Vedra de verga Ponte de pedra. Ya estamos, bueno. Que, Epi, así non vamos ben, xa te vou meter outra vez aí dentro, Pórtate ben, Epi, que é a miña cidade, tío. É a tua cidade? Claro, eu non quero quedar mal. Mira que es PTV, Ten cuidado que es PTV y la Fanjul, Tiraste conta que La ahora xa Fanjul. estou La Fanjul. falando gallejo e todo, unha cousa de locos, Isto é culpa de Anxo Sesteira, que me está metendo aí gallejo punta pal. Vale, vamos. No. Epi, falamos despois, vale? Falamos despois. Bueno, xa me estás botando. Tranquilo, non te preocupes. Bueno. Croma, ¿qué tal estades, amigos? Está aquí con noso grupo Croma. ¡Bravo! Buenas tardes. En vivo y en directo, que me cuesta mogollón. Podes tío. decir. Puedo decir en puto puro, directo? No, Puedo en decir- puro, puro, Ah, puro. vale, perdón. En puro. O tema. Temos aquí os fenómenos mundiales que temos aquí a Croma, por se nos conocedes, pois trouxemos os ochos, para que o vexades todos, que vedes contentos, vides ben, non sabedes que, bueno, xa veremos se cobramos e todo eso, se xa sabedes, bueno, se xa non hai que falalo, vale, bien. Entón vamos a tocar, vamos a pasalo ben. Sodes daqui de Pontevedra, non? Podes arrimarvos para que se vos escoite, que dicir, o micro non ten coronavirus, xa vos lo aviso porque senón non se vos escoita. Yo de Marín. Ti és de Marín? Ah, claro, hai que dividir a... É que eu son de Catoira, non entendo as Iba a vosas decir riñas. unha cousa, pero por si acaso vamos a Marín no dijo. Claro, claro. Xa sei que ibas a decir. O Grove de momento non nos chamaron. No. A ver, Deixo aí. Cacabelos. Bueno, seguimos, Veciño. amigos de Croma. Con que empezamos logo hoxe? Depois falamos máis. Con un tema dun grupo que nos plagió aí, un temita... Xa vos- non se conoce mucho, non se conoce É increíble mucho. vos, Mira que son vos que hasta lles plagian. Pero cancións de o mellor de fai 40 anos, que eles ainda non naceran, xa o tiñan na mente e dixen, vai.
Bueno, con todos vos o grupo Croma. Adiante. I want you break free. I want you break free. I want you break free from your last years of self-satisfying need. I want you break free. God knows I want you break free. I fall in love. I fall in love for the first time. Listen, I know him for real. I fall in love. God knows I fall in love. Here's real, his body's true. That I has to be sure that I won't climb them door. Oh, when I want you break free. Oh, when I want you break free. Oh, when I want you break free. Last to go some. I used to live it or die, live it or die, live it or die. You by my side. I don't think a bit alone. Hey, God knows, got to make it my own. So baby, can't you see? I want you break free. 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 A topísimo esta xente, vai que o rompen, son uns fenómenos mundiales. Esta é unha cosa... Dios, hoxe vou perder este kilos bailando, é unha cosa de locos. Madre mía, como mola el rock and roll, larga vida el rock and roll, amigos. Menos de 4K, hai que un poquinho máis de rock and roll, por favor. Que non teño nada, en contra do 4K e todo eso. Que tal, Yoya? Ben. Como estás, corazón? Ben. Temos aquí a Yoya. Como é o apellido de Yoya? Como te apellides, corazón? Blanco Ah, real. Yoya Blanco. Blanco real. Ui, é piqueto. Real, blanco O sea, real. é unha persoa que non se pode con él. Non sei que che quere decir, quere saludarche. Que tal, Yoya? Ben. Que dices tú? Xa Blanco. E desde Pontevedra, yo solo uno cabos. Tú non vas a unir nada hoy, me da a mí que non vas a falar nada hoxe con... Non vas a... Blanco y Pontevedra, ¿qué significa? Para ti. Nada, pues yo soy... Hola, Yoya, ¿qué tal estás? Hola, ¿qué tal, Epi? Pues aquí, tú me... ¿Sabes? Soy famoso, yo más que él, ¿eh? Hombre. A mí ya... ¿Te acuerdas de mí, no? Sí. Y yo siempre Bueno, te... poco, yo aún no había nacido. Pero yo te enseñé lo que es dentro y fuera. O cerca y lejos. Dentro y fuera también. Por cierto, igual la gente no sabe lo que es cerca y lejos, que estaba mi amigo Coco, que lo explicaba siempre muy bien. Pero cerca es cuando te puede caer la saliva del otro y lejos es cuando no te da, ¿vale?
Es así se explica rápido, ¿verdad? Igual tengo que hablar yo para estas cosas. Tiene que Distancia hacer... social. Distancia social. Arrímate, tío, micro y un buquillo, así. Así escoitas. Sí, en plan así, como mellor, si estuviéramos ben, sí. en conversa radiofónica. Veña, Así. eso se me da ben. ¿Qué tal, coa Yoya? radio. Está guapísima, Ben, oxe, moitas espectacular. grazas. Queres levantarte para darlle... No fai falta, ti que Vale. me ves con vos ollos. No, a mí non te sempre ben. Eu sempre miro a xente ben. Son a xente que me mira mal a min. Hostia, mira. Salúdame aí. Mira, Lenny Kravitz, aquí o temos. Lenny Kravitz, pasando por dentro das cámaras. Escapoume. Bueno, xa enfocaremos despois. Ahora. Que está pouco... Ahora. Vale, perdón, Yoya. Ahora. Que ao final... Se parece que vou botar a cantar. Vas botar a cantar, é unha cousa loca. Se arrimas moito, malo, eh? No, que va. Non fagas movimentos con micro. Non Yoya, Dime. Yoya Blanco, a mí dixéronme que ti traballas no ayuntamiento. Bueno, sí. O no Concello, perdón, no Concello. No Concello... Sí. Non sei se nos está escoitando. Sí, podo seguir falando, vale, sí. perfectamente. Ben. No Concello. Está no Concello. Sí, de cando en vez. Tamén A sou mí o que me abogada. gustou foi cando me dixeron que che escolleu a xente para traballar no Concello. Algunha xente. Para traballar, escollita xente. Unha cousa Para traballar loca, duro. Duro. Esa é maravillosa. A mí encanta a xente que uns van buscando chai e outros dicen, no, ti a traballar, cabrón. Escóllelo entre todos. Sí. Moi ben, pero o máis tal que quería falar contigo é que ti és de Pontevedra. Sí, de toda a vida que De toda a decimos vida por de aquí. Dios. De toda a vida de Non me Dios. salas como outro que de Marín, eh? Despois No, vamos, pero eu eh? non, eu de A ver se ahora Marín onde son vai- Marín son veciños, bueno, pero de Marín un pouco só. Claro. Tamén de Lérez. De Lérez. Porque o Lérez vai por todos lados, non? De Aquí- Lérez é unha parroquia de Pontevedra. Ah, vale. Pensei que era polo río, que vai Tamén, cruzando. claro, O río chega a Marín? Río. Chega ao río a Marín? Pero non chega porque non quere. Porque non quere. Ah, vale, o río, vale. Os de Pontevedra No, somos os así, de Marín non chegamos quere e que chegue ao queremos. río, entón dixeron, non quero que chegue. Que vos che digo, Pontevedra, xa decía antes que é un sitio maravilloso, no que podes ir de bar en bar, é tan grande Pontevedra de bar en bar que, bueno, vas a acabar como unha NASA. Como unha NASA, podes acabar. Pues, cositas mías. Sabes Pero, onde podes tomar unha nasa, non? donde podo tomar Aparte unha de NASA? aquí, como estás tomando agora. Donde? Pois o primeiro sitio que podes parar xa se ves de fora, que é na Plaza de Abastos, no espacio gastronómico. Ai, que pasada, eh. Que pasada. Fuches? Fue un outro día, é maravilloso, é o que tendes ali no... nun mercado, é un mercado. O mercado que hai que aproveitar é É un mercado como- mercar abaixo, Claro, claro. é un mercado como outro calquera e ocorreu vos. E logo arriba non molaba logo tomar unha caña aí cheirando o peixe da mañán. Buah, non cheira case. No, pero cheira a plaza, cheira... A plaza. Cheira, o peixe xa non está todo limpio, pero sigue cheirando así ese olor a mar. Olor a mar, isto é maravilloso. Como se vos dou por aí? Bueno, a verdade non foi unha idea mía, foi unha idea de Anabel, que foi a miña predecesora, que foi unha grandísima idea e que está Sí. resultando. Eso que agora co do COVID, pois houve un pequeno parón, como toda a hostelería, pero Explica a xente remontaremos. o que é o rollo. O sea, ti chegas á Plaza de Abastos, Ti chegas á Praza de Abastos, e o primeiro que tens que facer é comprar na Praza de Abastos, evidente, non? Claro, Producto se vas de pola mañá. proximidade. Hai que ir pola mañá para comprar na praza. Claro. Producto de proximidade. Hai que comprar pescado, carne, fruta, flores, se queres. hai flores tamén. Flores tamén. Queixos. Madre Temos mía, de todo. Tenes de todo, Temos unha de cousa todo. loca. E se ademais de facer a compra subes, podes tomar unha caña, como ti ben decías, ou podes quedarte a comer. O sea, podes coller a comida e xa comes ali. E podes comer ali, efectivamente. Oh, isto é unha maravilla. Es máis, se tes nenos, se o fin de semana podes deixar os nenos tranquilamente, mentras tomas unha caña Donde? tranquilamente, nun sitio que chamamos o Ganapán. Ai, isto interésame moitísimo. Que é como unha ludoteca. Donde podo deixar o neno, dis? Ali, ves, ti me entendes, eu te entendo tamén. Bueno, eu non sei se podo deixar no lado, ten 14 meses, pero bueno. Bueno, non, con 14 meses ainda non te queixes. Eu Ainda deixo non a que? miña de 8, o meu de 5 e respiro. Un ratiño. Eu comer non respiro. Xa. En todo o día, non se pode respirar, Sei, porque senón fai cousas raras. Sei, non? Teñen ese imán. O sea, que podemos deixar o neno ali un momenteño. Sí, hai Mentras- unha ludoteca que se chama o Ganapán e que, bueno, ten un horario, precisamente fan actividades. Agora mesmo tamén está moi limitado co da COVID, non? Claro, Ten claro, que ser bueno. con, digamos, isto que decimos tanto últimamente que é a cita previa, Bueno, ata pero para o xa que Ganapán, a cita previa. Estamos facendo publicidade. A ver se hai un hueco para min. Vale, como lle chaman? O Ganapán. O Ganapán. Ganapán. Ganapán, a ver se tendes un huequiño para min, vale? Que así marchou ca muller a dar unha volta e deixo aí
vou á playa tal e veño aí á tarde. Pero o teu é moi pequeno, non pode quedar ali a facer. Bueno, hombre, non pode quedar. O meu xa anda todo bueno, mi madre. O meu é un fenómeno xa. Mide. O meu pesa 16, casi 16 kilos, con 14 meses e mide uns 85 centímetros. O sea, nada. Está os Lakers detrás. Bueno, entonces nada. Están aí para xogar aquí. Sí, vai sobrado, vai sobrado. En Pontevedra é unha ciudad que aparte mola porque estás de repente no río, de repente estás nunha zona esta que tenes o que é a zona bella, digámoslo así. Zona monumental. Dar 2 pasos de repente chegas a unha zona monumentalmente grande, porque non unha zona bella normal, é unha zona bella espectacular, é unha cosa loca. Estamos vendo algunhas imaxes de vez en cando que anduvo o Turbegal por aquí paseando, como podedes ver. Ai, parece que vai chegar. Anda marchou o Turbegal, marchou. Anda por aí, mira, este é polo río, ves? Aí anda polo río, este é un paseo maravilloso que hai pola zona do río. Mira. Aí poden xogar os nenos. Ti podes soltar o neno por aí, non lle pasa nada. Non lle pasa nada. Ponte do Burgo, claro, é que o que pasa con Pontevedra é que Ponte do Burgo é unha cidade maravillosa se tes fillos. É unha cidade maravillosa para vir. Porque hai moitísimo sitio de recreo para eles que poden estar con tranquilidade mentras ti disfrutas tamén da cidade. Agora vamos a ver o paseo fluvial, logo virá o meu compañeiro Iván, pero... Sí, non, despois falaremos máis un poquinho máis sobre do o tema do río, que estamos moi nesa liña de querer explotar máis. Pero sabes que pasa? Que eu son máis de bares. De bares, bueno, todos. E de tabernas sobre todo, porque o chuso é como se fora nunha taberna. Por certo, non queres tomar nada. Pois agua, María, teño unha camiseta para ti de Pontelovers. Bueno, despois, Pontelovers ven despois. E outra de triatlón. Bueno, pequena para ti. É que estamos aquí ahora, sentades aquí. Vente para acá, queres falar con Yoya? Pois metas a mí conmigo, a mí me deixan falar ca xente, isto é increíble. Tralle unha ajuiña que poña Yoya. É que nós aquí ahora co tema do COVID hai que ter todo moito cuidado. Seguridade hai que extremar. Ante todo. Pero Pontevedra nese caso eu pensei que iba a estar moito máis cheo de isto de haber moitísima acumulación de xente, pero en cambio aquí hai unha circulación increíble. Bueno, porque precisamente a cidade dá para iso, non? É unha cidade que está en todo o centro peatonalizada e precisamente no resto das cidades, despois da COVID, o que se está tendendo é a querer peatonalizar rúas así de forma rápida porque é necesaria esa distancia social, e aquí non é necesario, precisamente porque o modelo de cidade pois sirve para casos como este. E así evitades que a xente morra máis pronto, non? Pois non sei se evitamos eso, pero de entrada vouche decir... Pero aquí deportistas sodes de carallo, porque tío va parco cocha lá no Leren e resulta que non podo entrar no centro, entón teño lá no Leren e tuve que ir andando que non me din, o tema é que non me din conta, sabes o que che digo? O sea, cando me din conta anduve máis que o que ando en toda unha semana. A cosa lá, porque tipo está andar por Pontevedra, así a lo loco, E de repente dir, mira, peregrina, mira, non sei que tal, e vas andando, camiñando, non te das conta, vas aí, miras unha tienda, porque tendes un montón de tiendas, son unha cosa de locos, o que hai aquí, e bares, e todo, tabernas, todo maravilloso, e claro, poñeme a camiñar, e veña castillo, veña museos e cousa tal, que é todo, vale, xa estamos, hombre, ya vamos ahora. É que non ves, me están berrando, entendes? Pero eso te ten que gustar, o de poder ir paseando. No, o tema é que ao final dime conta, fixen ejercicio, unha cousa. Paras e tomas unha caña, compras... sempre, pero é máis que nada para meter electrolitos. Entendes o che digo? Pero tampouco se anda tanto. Bueno, pero hai que meter electrolitos sempre. De vez en cando din que cada 200 pasos hai que tomar unha caña, non era así ou era cada 2000? Non, eso non o sabía. Cada 200 pasos. Eu levo a práctica. É un entrenamento É un entrenamento para a vikinga, sabes? Hai que entrenar todo o ano, en la que nunca iramos. Sabes que vamos a escoitar outra canción de Croma? Veña. Sabes quenes son estes? Un pouco, a un sobre todo coñezo un pouco. Mira, hai un aquí que témolo por si acaso, mandei no vir, porque resulta que é colega teu. Porque ti de profesión creo que eres abogada desa, non? Del diablo. Esa mesma, do diablo, que somos todos unos demonios, carallo. O tema é que resulta que temos un aquí que tamén é abogado, entendes? E témolo no grupo, É que nós temos xente cualificada, Aquí hai que ter unha carreira para estar neste programa, Menos o presentador, o resto poden ter unha carreira. Isto é increíble. E como é o tema aquí ahora do tema das mascarillas? Ti ves que non hai problema, non? Temos distancia, non? Dalle volumen, podes, un momentiño, si, Anxo. Sí? Vale, sí. Sí, eu son abogado do mesmo diablo que Yoya. O sea, de todos nós. Claro, porque traballades para a xente, non traballades para os ricos. E se cumpre toda a normativa aquí. Ala vai a espada, mira, xa me tirache ca espada. É verdad que? Eu. Quen paga isto, home? Ahora entramos nun conflicto ahora mismo. Que podía pasar?
Aquí nos Chuso podemos solucionar as cousas de outra maneira tamén, se queres, Non fai falta abogados ni nada, que se aquí a lo loco xa vamos e rompemos todo. Vale, vou. É que a xente está deseando que toquedes. A espada é o mellor dereito. É que cando me piden aquí a folla de reclamacións do Chuso solo eu sacar esta. É a folla que teño máis corta, despois teño outra que é máis larga, e despois teño outra máis, pero bueno, eso non vamos a entrar agora. O tema, que nos vais tocar agora? Un tema nuestro que se llama Alienados. Bueno, e Alex, Diego, e teñen un batería aí atrás, que despois falaremos con él. Non me lo vou decir aí agora. Así que vamos, con croma! Persigue la miel, tertulianos, ese es el nivel. Corrupción, no lo permitiré. Alienados, no perderé la fe. Esa libertad, esa es mi ley, no desistiré. Menos armas, seamos libres. Más escuelas, menos cárceles. Pasan horas, modas, tardes, desilusiones y no sé qué hacer. Playas de arrecife, no te asfixies, yo me dejaré la piel. Esa libertad, esa es mi ley, no abandonaré. Esa libertad, esa es mi ley, no desistiré. Esa libertad, siempre lucharé, lo conseguiré. Eres tú mi ley, hoy venceré, todo saldrá bien. Oh, esa libertad, esa es mi ley, no desistiré. Oh, oh, Gracias. Bebendo unha nasa.
Caracho, que me pillan aí no momento dado. Que abaixo de estar así de súpeto, que non me contaba. Pensé que me ibas a decir aí. Oye, moi chula, gustoume moitísimo. Esa é vosa, non? Xa eran as outras, pero que dicir, esta tamén. Non son todas túas porque para eso as tocades vos. O gran grupo Croma. Mira que camiseta máis chula nos puxeran aquí, Pontevedra. Aparte con corazón. Dixécheme un corazón e todo, Desde para mí, non? Somos moi de corazón. Para quen é esta camiseta? Bueno, veña, para ti. Non era para ti, pero bueno, podou Pero usar. para mí o por qué? Era para mí. La corazón. Era para mí. Aí está María Fanjul. É para Claro, ti, María. dixo yo a María. ¿Verdad? Non é para ti xa, bueno. Hay que portarse bien con María, también es verdad, Mira, tenemos aquí, ¿sabes que tenemos un invitado más? No, pero este creo que xa viña con Yoya, que creo que tamén traballa no ayuntamiento, sabías? Pero escolleu na xente tamén, non sei, pero é que resulta que chamanlle Iván Puentes. Claro, Puentes por lo de Pontevedra. Claro, es que ahí está el rollo, ¿entiendes? Puentes, Pontevedra, ¿entiendes? Es que esto está relacionado, Yo no sé, tanto puente aquí. Iván, ¿por qué tenéis tantos puentes en Pontevedra? ¿No llegaba con uno y hicisteis un montón de ellos más? Una cosa, ¿Cuántos puentes tenéis en Pontevedra? Hai unha lenda que di que cada alcalde Arriba da tu micro cidade, un pouco. cada alcalde da cidade fixo unha ponte. Perdón, Anxo. Perdón. É que cada vez que cae un micro, Anxo fai. Digo que hai unha lenda que di que cada alcalde da cidade fixo unha ponte. Claro. Entón, máis ou menos cumples. Entón a culpa é vosa por andar a cambiar de alcalde todo o rato. Bueno, hai moito que non se cambia xa, pero... Hai moito que non se cambia, claro. Hai en outros sitios Se onde non non se cambia. teríamos 20 pontes, por exemplo. Nos hai outros sitios onde non se cambia o alcalde nunca. É unha cosa, pero bueno, en fin, xa está, veña. Vente para acá porque senón vamos a liar, non me gusta falar esas cousas. No, pero ten rollo, non, claro, imagínate, de aquela xa os alcaldes dos romanos, non, supoño, xa empezarían cos alcaldes dos romanos, claro, porque isto, tendes puentes aquí. Onte, dixeronme que o do Burgo, estábamos aí grabando unhas imaxes que logo poñeremos. Bueno, xa viches algunha do Puente do Burgo, que é espectacular. Aparte, creo que agora está rehabilitado e todo, porque xa era bonito, non? Pero como que o limpiaches. Dechille así un toque un pouco máis, non sei como decir, igual, máis seguro, quizáis, non? Si, a ver, das 9 pontes que ten o río Lérez na trama urbana, evidentemente, a simbólica que lle dá nome á cidade, a do Burgo, estaba un pouco deteriorada, así, bueno, pues quedan os arcos medievais na parte baixa, na parte de arriba estaba así un tanto tuneada dos anos 70, 80, e digamos que se fixo aí un mix, como hai que facer? Levaba tuneada, creo que desde a época dos romanos, pero bueno. Da dos romanos non queda moito xa, pero da medieval que o que queda, que é a parte de abaixo, pues había que poñela en valor, había que peatonalizala como o resto da cidade, e bueno, en definitiva facer unha intervención, que se fixo que está pero entón non foi o tema porque había medo de ese... Porque antes pasaban os coches. Pasaban. Entón había medo de que o mellor caera a ponte por o peso dos coches, non foi por eso, non? No, se a ponte leva aguantado desde os romanos... No, pero, a ver, aquí en Catoira tamén fixeron aí as torres, pero... Date conta que ahora que queda porque en Catoira... Tiñamos 7 torres. Foron un pouco máis brutos os que foron por ali. É que foron moi brutos, non chegaron con... Ao final, mira que hermano, Que me di yo? Non, decía que viches o Ponte do Burgo. De noite o viches, non? Ai, vino. Pero tes que ir ás 11 da noite. Ás 11 da noite. Non, fun a 1 da mañá. Bueno, a 1 da mañá, bueno, ti non sei como, con tantas nasas non sei como... Claro, non foi, pero así, sin máis, é conta de Pontevedra, que estamos nunha ponte de las da noite. A 1 da mañá está de cor branca, pero se vas ás 11 da noite, esa encende, apaga, que quería cambia ver de cor, 11 da noite todos os días. Vale, pois ás 11 da noite pasa, o sea, se estás en Pontevedra, estás tomando algo e dices, veño ahora, vale, pago ahora, vou un momento a mirar a ponte do... No, pagade, sempre, no, pero pasade por ali logo. No, é espectacular, O sea, hai cambiades os colores como se fora a panorama. Cambia de cor, encenda, apaga, fai un espectáculo aí... E non daña a vista, tampouco, non daña a vista, podes mirar... Son luces LED, non contaminan... Bueno, na panorama ahora tamén, que me dixo Lito que ahora son luces LED e non contamina. Hasta panorama. Sí. As da París tamén, tal, único... Os do Combo, por exemplo, sí que contaminan que... Dios, se está sudando només que empezan a cantar. Pero cosa de son locos. amigos ahora, fixeron unha canción xuntos. Sí, no, claro, ahora, porque agora co tema do COVID, ahora, como non nos podemos abrazar, traballamos todos xuntos. Xa non hai rivalidade. No, comigo, por exemplo, non hai rival. Quer decir, querían rivalizar con nós, pero ao parecer a xente gustamos... Vai, te tía saber por qué.
cousas da xente, eu que sei, que estou dentro da cabeza da xente, logo. O que vale, vale. 70 programas cumplimos hoxe, como te quedas? Ostras. 70 programas aquí. O señor Diego Dóger aguantándome, que tela marinera, son 70 programas, non é broma, son 70 días, xa, bueno, son máis días, pero bueno, xa son 70 xa solo de por sí. Mira o pobrillo como está xa, é unha cosa de loco, xa está sin uñas, eu xa nas teño, pero igual, é o meu amigo Diego, fantástico. Que che digo eu, que che digo, Iván? Dígame. Entón, o Puente do Burgo, a mí, intentábamos por ali, estábamos gramando unhas cousas, de repente dixéronme, no, pero o Puente do Burgo ten 85 anos, escoitaba ali así, 85 anos, e dixen, home, non sei, 85 anos pareceme poucos, non, pa, con dos romanos pa aquí, e o pai dixendo ya a rapaza, no, que va, isto tiene 85 años, non ten máis, está renovado o ano pasado, non, canto fai que renovado? Este ano, recién renovado deste ano, cara, fai 15 días. Está renovado, a ver, o señor ese que escoitei aí, outro día, vale, o Puente non sei cantos anos ten, pero os romanos... O sea, é un siglo, quer dicir, non, é que non é para 2 días, quer dicir, o sea, pasou máis tempo, non? Non vou facer, fin, tampouco dicir que Pontevedra é o centro do mundo. Non, é Catoira. O Roma, sí. Bueno... Non, é Catoira, porque Catoira está a 10 minutos de Inglaterra e a cruzar o puente está Turquía. O sea, non é sitio máis céntrico neste mundo. Os romanos aquí portáronse un pouco peor que noutros sitios. Bueno. Porque deixaron pontes de pedra por aí por todas partes e aquí fixeron unha de madeira. Tamén é verdade, Por eso o Pontus Veteris, a Ponte Bella, cando tal, porque é verdad, que tenes a Ponte Bella. Destragouse en 4 días. E a Ponte Romana non queda. Logo, sí que no medievo fixeron unha de pedra, bueno, tiña unha cárcel ali nun extremo. Unha cárcel? Unha cárcel, sí. Ah, bueno, pero tiñenes de todo aquí. Pero claro, estaba na parte de fora para pechar os que viñan. Que maravilla. Por si acaso. Ah, para os de fora non era. A cárcel era por daqui. É para os de fora. Ah, vale, se viñas a Pontevedra metíanse na cárcel en plan pensión. Bueno, sí, todo incluído da época. Vamos a ver un vídeo de Turbi, vale, que estuvo paseando por aquí por Pontevedra. Mandámoslo a pasear porque, home, o mellor vedelo en patinete. Sabedes que non me gustan moito os patinetes, pero bueno, home, tiño o tobillo mal e dixen eu, bueno, tampouco vamos a poñernos non bruscos porque claro, Pontevedra é para pasear, pero bueno, que lle vamos a facer? Entonces, o grandioso vai facer magia Dóger, sabes? Magia Dóger é cando eu lle digo, Diego, méteme el vídeo de Turbe, porfa. Sempre se dixo que Pontevedra se recorría moi ben andando, así que vamos a comprobalo. Pois ainda teño uns relojazos aquí chulos na joyería Palamios. Vou ter que mirar algo, deixarme destas mierdas chinas. E por certo, mira que ahora que temos aniversario, voulle ir a agarrar algo para a señora Turregal. Vamos mirar a ver que hai dentro. Isto xa é outra cousa. Veña que nos vamos. Así que volveremos máis veces á joyería Palamios. Unha cerveciña sempre lle tomou. E aquí fan un chocolate con churros que flipas na audiencia 2. Pero bueno, ahora non son horas. O que si vamos tomar unha cerveza e despois un rico bocata. Veña, vamos a continuar. Bueno, vamos a ver si compramos algún como que habrá que cambiarse algún día. Vamos a ir todos los días así. Veña unhas máscaras y roupiña bonita. Vamos adentro. Moitas gracias, Lorena. Nada, comprando un como sempre xa levarás a compra correcta. Pero un descansiño tamén sempre se lle tomou. O sea que estaba mirando eu aquí, fijádevos estas cousas mexicanas de Nahuaste, é mellor de San Senxo, pero bueno, aquí cada un di o que quere. Vamos mirar o que teñen aquí dentro. Moitas gracias. Comercio local con moda internacional. Un placer comprar en Naval. Hostia, Valle, que fumo cole contigo. Gramola, unha tapa e unha caña.
Carallo, que rapidez, sí señor. Veña, a disfrutar. Hostia, vou ter que quitar a mascarilla. Unha tapa e un viño da gramola dá unhas forzas que nin diola. Marchamos. Como podedes comprobar, por grifos aquí non é, por eso se chama grifón. Como unha Woodward. Parece que controlo de cervezas checas que nin diola, Vamos tomar de aquí un pouquiño de xamón de mono. Graciñas, compañeiro. Cajo na mascarilla. Saúde. Fabada, callos, caldo, lacón con grelos, cocido jallejo, chourizo viño, costela e xamón asado. Xa non sei nin que pedir. Aquí na Fervella son todo unhas delicias po paladar. Veña, pois ponme un de todo, ponme un de cada. Con produción. Pois veña, unha tortilla sempre se lle tomou. Dame unha de tortilla logo. Moitas gracias. Que lo chopaje, que eu non teño cartas que produción non me deixa. Esta empanada de Fervella está que se sale, pero tenemos que rejala con algo. En Pontevedra creo que a mellor cerveza que hai é a Nasa, así que vamos a tomarlle unha Nasa. Toma aí unha Nasa de cervezas. Vamos quitar a mascarilla antes, porque senón depois non podemos beber. Vistes que mascarilla máis chulas? Moitas gracias, meu home. Saúde. Unha saúde con Nasa. Boas, xa por fin, despois dun día longo de traballo, vamos a tomar un relax, unha infusión, un café gourmet, un combinado ou quizá un cóctel. Donde? Marco Coffee and Drinks, no centro de Pontevedra. Porque xa ceei, pero aquí en Marco Coffee and Drinks tes desayunos, bocatas, ensaladas e incluso os pañuelos de cea, que polo que me dixeron están de vicio. Lástima que xa ceei. Ponme a caipidísima logo. Gracias. A verdad que ten moi boa pinta. Moitas gracias. Vamos a disfrutar. A verdad que así o día acábase estupendamente. Es que pasada, como, viches como camiñou Turbegal? Sí, unha cosa... gústame moito que acabo de ver porque nada, puseches en valor todo o comercio e hostelería da cidade, que é moi importante. Todo non. Bueno, os que nos chamaron. Váleme. Son moitos. Importante. E intentar tocar a moitos, que chamaronos moitos, pero non podían entrar todos, sinto moito, pero faremos outro día outro en Pontevedra, non? Por exemplo. Por exemplo, porque ben. sabedes que isto, o que tengo hecho é que te quedas con tan bo sabor de boca, que ao final diste, pero faltoche algo, non? Hai que repetir. Hai que repetir. Sabes? Ou non, Llore, sí. Como ves? Igual habría que repetir. Bueno, vámoslo vendo. Bueno, vamos vendo unha cousinha, pero que logo líome. É que esto te lías sempre con a gente. Mira, déjame hablar a mí con Iván. Iván, mira unha cosita. ¿Qué tal? ¿Sabes quién soy? Soy Epi, ya sabes, ¿no? Son dos 80, sí. Claro. Barrio Sésamo foi fundamental. Yo soy mucho más famoso que el Chuso, ¿eh? Chuso es de allá para ahí. Bueno. Lo que pasa es que tuve una época muy mala, pero luego ya mejoré. Blas ya no, ¿ves? ¿Qué le pasó a Blas, Epi? ¿Qué le pasó? Bueno, ya sabes, la época de los 80 era muy complicada. ¿Sabes? Pontevedra de la época de los 80 no es la Pontevedra de ahora, también te digo, ¿eh? La que hay aquí, bueno... Ahora, por ejemplo, pusiste a la gente a trabajar. Están por ahí diciendo, oye, por favor, me das €1, tal. Bueno, por lo menos, mira, pero aparcan coches, ya es una cosa... Oye, hemos avanzado, ¿no? Epi, mira, es que estas cosas non son para falar ahora, ¿sabes? É dicir, aquí hai que... Vamos a falar do río. Sabes, e tal. Mira, aí ven Turbegal, eu escalpo, porque este... Eu quería desar nasas. Aí ven Turbegal, mira que trouxe Turbegal. Nasas, aparellos e lo que haga. Sabes que non sei se te escoita moito, pero ti, bueno, ti vente para dentro. Bueno, que máis dá. Mira pa aquí Turbegal o que nos trouxe aí, as nasas, carai. Moi ben, así me gusta. Oiche, bueno, deixas aí. Oi, pero teñen de todo, non me fijei. Hai de limón tamén e todo, a mí non me deixes a probar.
Oh, que bueno, bueno, cousas de NASA, cousas da NASA. O que ten. Pero o que puxo o nome tamén tiña razón, porque cando te bebes 4 ou 5 son como e posto como a NASA, unha cousa de locos. Pero bueno, senta por aí, Turbe, se queres un pouquiño, Quédate aí, se queres, aí do diván, que vamos a... Oye, moi ben, Gustouvos o vídeo de Turbe? Sí, que tal por Pontevedra? Tens que apartar un pouco porque non se che ve. Pontevedra... É menos mal que tienes grande. Pontevedra... Deixame un segundinho. Pasa nada. Que che gustou Pontevedra ou non? Pontevedra andase perfectamente andando, pero tú veñe que poñer o reloj en vez de 5.000 pasos, 15.000, porque... É verdad. Suerte que hoxe estaba coxo. Mandaste derme un viaxe de moito centella, É que eu tamén pasou outro día. Posta de andar por Pontevedra, de repente marca o móvil 10.000 pasos, aí hai que parar, non? E onde quedes? Quedas aí. En Pontevedra non che dan pa nada, porque hai tanto que Home, ver. claro, que te chegas aí, de estar debaixo dun arco, que parece que Pontevedra está dentro dun castillo. Tens que amplialo. É unha cousa loca, Tens que amplialo o tope do reloj, porque senón... Tenes que ir a Pontevedra porque unha vez que te metes dentro do que é o centro, parece que estás dentro dun castillo. Pero o bonito tamén está fora do castillo. Porque o río Lere ten aí un paseo, bueno, espectacular. Vimoste antes aí nunhas imaxes, Turbe, que, bueno, sabemos que tiñas malo tobillo, non é verdad? Sí, pero xa che dixo, ao final mandache desme para arriba, para baixo. Bueno, a ver, porque había que traballar, non? Tampouco é todo... Eu que sei, que Pontevedra... Ainda non te Ao queixes. final son o único que traballa aquí, vos aquí sentaditos del cuento. Comercio local ten... Sí, a verdade que de sí. locos, é unha cousa, aparte de aquí todos, son xentiña que luchadora aquí, que cada un, e aparte nestes tempos, aí están, cas portas abertas, luchando con todo. Mira aí, mira, vemos a Turbe, na peregrina, fuches ali a presinarte todo, Justo, e que eres super devoto, demais. Dá justo ver un casco histórico con vida, con poucas casas derruídas, con poucas casas abandonadas. Mira o paseo. Espectacular esta zona, Iván. Iván, esta zona... Aí xa desde un pouco máis arriba, na zona de Monteporreiro e máis arriba, que empeza xa a zona protegida do río Lérez, que temos aí unha senda peonil. Fala de outra vez, Non, dicía, desde máis arriba desa imaxe que víamos, que a praia fluvial empeza nunha zona natural protegida, toda a senda do Lérez, no que un pode pasear por fraga atlántica, por bosque atlántico, baixamos, chegamos á praia fluvial, que, bueno, está recentemente, ademais, amañada, restaurada, continuamos río abaixo, enfrente está a Illa das Bueno, é dicir que está ben restaurada, que decir, porque outra xente ponlle o mellor barandías aí de aluminio cargado e todo, tal. Este pesto non pinta nada ao lado do río, unha barandía de aluminio. Un espazo o máis natural posible. O máis natural, eso me gustoume. Enfrente temos a Illa das Esculturas, que é o museo ao aire libre máis grande que hai neste país, con artistas que teñen obras expostas no MoMA en Nova York, no Museo Británico. Son os ferros eses que hai no chan? Non son ferros, é de pedra, é todo de granito. No, a ver, eu son moi ignorante, xa sabes. Eu xa lle dixen, uns ferros aí enterrados no chan, e dixen, o que ferros, pasa aquí non hai... Porque eu te digo que en outros sitios aquí, non moi lexos de Pontevedra, igual che veñen e dixen, oi, mira, pero dejamos aquí la chatarra, pero isto que quere ser isto? Pero, mira, pues non pasou, ainda están ali, pero intentei sacar un terrache de los de carallo, Fixeron unha boa cementación. Unha cementación, pero tremenda, Os de Catoira cando veñen. Pero eso que significa? Os ferros estes que poñen aí cousas. Que ferros me dis? Hai ferros ali no chan, no medio das esculturas. Esculturas. No, tú dis... No, os ferros son os nomes das esculturas, os títulos e o autor. É que eu dixía, quen é este? Porque son de fora, sabes o que che digo? Son xente de fora, porque non eran de aquí. Sí, claro. Dixen, carallo, os vikingos aquí deixaron marca e todo. Son artistas internacionais aí e que musealizaron. É un sitio onde hai que visitar, a playa fluvial espectacular tamén. Que tenes playa. Temos praia. Dixeume Turbigal que eso era a playa. Bueno, onde Catoira de Chensi, nós tamén temos unha playa que a área costa de salir. Cada vez volvese máis verde, pero é o tinte do río. Non vos la levarán para San Senxo, a área. Bueno, vos os de San Senxo tendes o oso tamén, Saberemos onde acaba lanzada. Ai, ben María, teño que avanzar, non? É que, ves, vámonos quedar cambiando nos labios. Eso me diciste son unha cousa. Sí. Ademais da praia, ademais das esculturas, mirade para o río. Fale yo ao micro. Mirade para o río, digo, porque o Lérez moitas veces pasa aí por ser un río así que pasa polo medio da cidade, medio desapercibido, e falabas da Ponte do Burgo antes. Se un día, a noitiña, miras da Ponte do Burgo para baixo, podes ver nutrias ali nas cepas da Ponte do Burgo comendo peixe. Podes ver golfiños que subiron a semana pasada. Nutrias comendo peixe. E golfiños que subiron a semana pasada ata o centro da cidade, ata diante do mercado. Golfos aquí en Pontevedra e Manchedeles. Vale, os delfíns. Arroaces. Vale. Pois fálame arroaces. Podes ver todo tipo de aves, é dicir, temos unha reserva natural prácticamente no centro da cidade, a única cidade de Galicia que ten iso. Moito mellorou de cando... Eso axudou moito non tanto ruido. E máis, se non queres ir andando, e agora xa entro eu,
dende a Concellería de Turismo estes días fixemos unhas rutas por Padel Surf. Ah, coño, eso que xa me Biches. gustou máis. Vou meter que apuntar eu, porque a mí tamén me mola É que iso, este foi papar, que está moi ben, foi beber, foi comprar, que eso hai que facelo todo, Pero evidentemente, sempre- pero faltou a segunda parte, que é camiñar polo río. Ah, que non, sí que foi, sí que Tamén, foi. O que pasa é que sí, non foi, sacamos bueno. moitas tomas No, porque pero tiña o foi en tobillo mal monopatín, e tiña foi que ir en en patinete, patinete. quedaba feo No, anda, ver en patinete a Turbegal polo Bueno, río. pero para Entende? outra vez, Porque todo o María. mundo estaba paseando menos Turbegal que iba en patinete, entón digo, bueno, queda mal. Pero para outra vez, María, en Padel Surf. En Padel Surf, eso xa me gustou Apúntame. máis, Apúntame, tómame nota. Moi bien, María Fanjul, sempre apuntando aí, sempre atenta, nosa directora de produción, fantástica, pero é unha cousa Pero loca. María teño Fanjul. que- Eche teño dicir que unha cousa, felicitar. solo para terminar, ahora, esta serie, porque temos que ir rápido, sinto moito, porque o programa é así, e temos que ir moi rapidiño. Hai que facelo outro día, está claro, hai que falar aquí, e non sei con que hai que falar, pero hai que facer outro. Só unha cousa, sigo sin entender por que é unha illa a das esculturas, porque eu vexo que, o sea, Ten auga por todas partes. pois hai unha parte que non. Hai unha parte que ten auga. Ten o bueno. río Lérez por un lado e un... Eu non sei, ide ali para descubrilo. Un braciño do Lérez que nos separa do campus O único que digo é universitario. que ide a descubrir a illa das esculturas, que é maravillosa, e vades a disfrutar dunha illa que é illa ou non, xa veremos. Os da illa seguramente, os da Rusa dirán que non. Xa, vamos, croma, amigos míos. Vades tocar outra canción que creo que é vosa tamén. Sí, tamén. Non me queres... Algo salvaje, algo Algo salvaje. salvaje, salvaje. Que sei algo de inglés, sei, salvaje. Pois nada, con todos vos, ya, vamos a escoitar algo salvaje, a tope. Vamos a ir con croma! Get your money around and head on the highway, looking for the banter. I'm wherever goes away. Yeah, darling, could have made it happen. Take the world in love and breeze. Fight all your guns happen. I swore in despair. I just move the lining. Head on all the thunder. Race with the wind. And I'm feeling dead under. Yeah, darling, could have made it happen. Take the world in love and breeze. Fight on your guns happen. I'm just falling despair. Like a two-night child. We burn more to be wild. So can you climb so high? I never want to die. Born to be wild. Born to be wild. Yeah. Get your money around and head on the highway, looking for the banter. I'm wherever comes away. Yeah, darling, could have made it happen. Take the world in love and breeze. Fight on your guns happen. I'm sworn in despair. Like a two-night child, we burn but to be wild. So can climb so high. I never want to die. Born to be wild. Born to be wild. Born to be wild. Born to be
Margarita, estamos aquí, boh. Madre mía, nunca fixen tanto ejercicio. Aquí en Pontevedra vaderme matar, madre mía, entre camiñar e bailar, buf, salir de aquí como unha sífil. Al final, va a parecer verdad, Epi. Ay, una cosa locos esto. Oye, que vamos ahora rápido. ¿Con qué? ¿Con qué? ¿Qué quieres hablar ahora? Es que ahora tenemos que ir más rápido y luego nos liamos mucho. Claro, estás liando. Hay que hablar del amor. Hay que hablar de Ponte Amor. No, no es Ponte Amor, Epi. Creo que lo que tú quieres decir es Ponte Lovers. Eso, Ponte Lovers. Vamos a hablar con Ponte Lovers. ¿Qué tal, Marga? Hola, Marga, ¿qué tal? Hola. Ponte Lovers. Ya, ¿tú conoces Ponte Lovers? Bueno, un poquito. Un poquinho. Pues tenemos aquí a Marga, Mucho. que creo que é presidenta, mellor. Oh, no, É presidenta? El honor no es para mí. Arrímate o A máis... ver, o- que no, Collo, que no, pode que no. collelo? Anxo, un momentiño, por favor. Mira, sácao de aquí. Sácao ti. O sea, así como Perfecto, coñendo, sí. ben fuerte sempre. Ok. Aí está. Epi, no, porque xa non estaba mirando eso. É que dices cosas y después la gente piensa mal. ¿Entiendes? Cuando la gente coge un micro... Bueno, a ver, métete outra vez aquí. Deixa. No, no, é moi majo, pero... Muy bajo, ¿verdad? É moi majo, sí, bueno, pero hai que controlar o que ten a boca e que os 80 fixeronlle moito mal. Marga. Cuéntame. Así que Ponte Lovers. Ponte Lovers. Que significa Ponte Lovers? Porque non será unha casa de Unha- citas. no. Ah, Que va, que va. Por aí no. No. a ver, coño. É unha Vos ciudad, poñedes, é Dios unha mío. ciudad que Pero- respira cariño. Eso sí, eso sí. A verdad que é unha ciudad que cando se planteou eso, planteouse máis pensando nas persoas, do comercio, do mal que os estaba pasando. Tuvemos a gran sorte de que se nos escoitou, e escoitounos esa persoa que está aí ao lado. Esta muller maravillosa que temos aquí. Esta muller que é unha maravilla, Ah, que gracias aí a hoxe- ela, pois, hoxe aí en día, pois, Ponte Lovers está onde está, porque a xente encontrou un punto de referencia de quen lle estaba ao seu Ah, lado. sen que lle estaba escoitando, non? Alguén. A quen Pois estaba mira, escoitando? hasta ahora están escoitando xa 4.000 persoas. Tanto sí? Sí, Vamos aí, tantos. madre mía, mi vida. Eu nunca tuve tanto diante de xente miña, Eu Estos son tampouco. moita xente. Por eso facemos así, porque se non poñeme, dame verjóns. Mira, yo ya se está poniendo colorada, pero é que así, muller, se eres cojonuda, que llevamos a facer? A vida é Claro. así. No, Que vas a facer? Tampouco. Yo, No, o que pasa é que é verdade o que dice o que di Marga, que a etapa do confinamento foi moi dura Moi para dura. moitos sectores, para o sector de autónomos, e como Alex e máis eu sabemos o que é ser autónomo, pois, ademais por casa tamén, pola miña familia, estaban todos pasando en xeral, pois un momento moi malo, pois como seguimos a pasar en moitos casos, moitos sectores siguen sufrindo especialmente. E bueno, así. eu digamos que axudei a parir esa idea que Pasa salió a de idea. Carta Unha Blanca. cousa rapidiña, porque non creo que nos estamos esperando un momento Veña. para que a xente o sepa dende as súas casas, Vamos aí. Que é Ponte Lovers? Ponte Lovers é unha Pero gústame marca... dicilo así, non sei se dice así, pero... Mira, é unha marca moi emocional, porque xustamente naceu donde a xente necesitaba expresarse, oíla e escoitala. E aí naceu Ponte Lovers, naceu por a preocupación que había. Había moita xente que se sentía só, hasta eu que dicía... Non tiña maneira de salir adiante, de non? salir Cando adiante, estamos de falando de cando escoitala. chaparon todo sobre todo, Claro. non? En pleno confinamento, a idea era facer algo xa. Había, Sí. nos chegaba de outras cidades que empezaba, por exemplo, a hostelería a facer algún vídeo, Sí. casi, pois cando estemos nas rúas, sairemos, consumiremos e demais. A idea que me daba Marga Elena de Carta Blanca, da consultoría gastronómica, era facer nese senso algo para a hostelería, pero foron un pouco máis alá, Sí. falaronme de facer o que está xa en activo, que son unhas redes sociales específicas con ese nome Ponte Lovers, amantes de Pontevedra, Ponte Ponte Lovers. Lovers, Teño que facer un vídeo para Ponte Lovers. Eso es muy de PTUismo, el Ponte Lovers. Pero que Es muy PTUismo, que Está me moi parece guai, bien. porque é como María, xa é bien. unha cidade do amor, non do cariño. É De solidario cariño, sobre todo. solidario. E parteu dai, non da Justo, adversidade. esa aparta de solidaridade que eu repetía moito, Claro. que era esos aplausos das 8 da tarde, levalos á rúa levalos. cando poidamos, e cando todos os sectores podan abrir, estaremos aí todos consumindo do noso, do local, apoiando os nosos veciños os seus negocios. Mira, unha das anécdotas que nos temos do noso día a día, e máis desa época que foi moi forte para todo o mundo, pero sobre todo para ese pequeno autónomo, esa pequena empresa pequeniña,
que cando estábamos xa traballando en elas, estábamos vendo a Xa repercusión non que estaba moi estaba ben. tindo, que pasaba? Que sabes ben que internamente a xente contacta contigo e sempre nos preguntaba que está detrás de todo isto, que nos está escoitando. Entonces, evidentemente, nos ao final non somos máis que uns brazos detrás, que realmente está detrás de Bueno, todo pero isto foi a gestionades Consellería de- de Economía, Pero- que gracias a eles están claro, aí. A ver, evidentemente está ya... pero vos gestionaches unha idea de decir, vamos a axudar esta xente a intentar... Claro. Non, esa idea, gestionar máis ou menos os problemas que teñen moitos en sí, alguén que te escoite, Claro. e despois alguén que poida facer que eso poda axudarse, non? Sí. Entón xuntache de vos, así estilo Claro, fusión, así- como en Son Goku. que no Xuntámonos tocamos moitos, Moitos, as moitas. institucións están Moitos e ao moitas. 100%, Non hai solamente institución ou elas que comenzaron, despois a partir de aí Moitas moitas empresas, de alguma maneira moitísimas. converteuse no paraugas na que Sí. moitas empresas están traballando con formación, con un montón de medidas para axudando. axudar. Unha ferramenta que ahora mismo está ao 100% ao lado de toda a industria que hai en Pontevedra, que é importantísimo. Sobre todo, digo, en plan restauración, bares e tal, quero dicir, Claro. non? Nese aspecto, porque, Sí. pero pode aumentar máis Sí, este sí, paso, sí, sí, porque... sí. Bueno, fixéronse medidas de todo tipo, hai todo. formación non solamente para Bueno, hostelería, os para bares, comercio. a ver, al sector digamos, dos bares e restaurantes, digamos que, bueno, pues, sintonse moito máis perjudicada no sentido de que cando xa nos deixaban salir un momento á calle, o mellor podías ir a unha tenda. Podía, non só, a supermercados, farmacias, despois abrían unhas tendas, tal, ainda podíase comprar ya ao niño, pero os bares seguían aí. No, eu penso que a A hostelería... restauración quedou todo Sí, o a mundo hostelería é parado, o sector a máis Da castigado. noite pa mañán, non só é, como moita xente di, bueno, que os donos dos bares xa tomaron moita cerveza, bueno, non sei se trampa moito, pero os que traballan ali igual non. Porque dá moito traballo á xente, quero dicir, ao final todo este comercio local dá moito traballo tamén á xente, que da noite pa mañán, pois vímonos todos así, estaban todos na casa vendo o chuso, dicindo, ai, chuso, por favor, e vamos a facer da vida. E dixeron, Marga, vou falar con Yoya, vamos a hacer amor, vamos a hacer Ponte Lovers. Claro, vamos a decir, sí. estamos aquí, cando Estamos saíamos aquí. vamos a facer cousas. Ese é o Claro, resumo. ese é o Eso, comenzamos cuns pequenos vídeos nas redes sociales de animando a xente a que se consumira, e agora que estamos xa en activo, pese a que ainda estamos con algún susto de peche de ocio nocturno Bueno, e cositas, demais, pero bueno. Detalles. estamos traballando en cousas que faga recuperar un pouco o movimento. Bueno, Eso é claro, Ponte a ver. O bo de Pontelovers é que está todo texido metido aí. O importante eu creo que é que vayas aos restaurantes ou bares que teñes cerca, tascas, tabernas, mesóns maravillosos que temos. Por certo, xa vou dicir agora. No, dijo despois. No, perdón. No. Vale, Diego, ti sabes onde van? Ai, no, digo despois, perdón, nada, non estaba falando nada. Digo que o mellor de todo isto é ir aos bares. Mira, tomas unha tapiña aquí, tomas al lado o total, aí pides outra tapa de calamares, ali pides unha de pulpo. Bueno, é que Galicia é maravilloso, unha cousa loca. Estás en Pontevedra ahora mismo, tes tantas cousas alrededor que se te pasa a recorrer todos os bares, o sea, é imposible, se vas quedar antes, eso seguro, o sea, pero vos que teñen o río, por se tens que refrescarte, entendes? Entón, é sempre ben, quero dicir, verdad, facer Marga? deporte. O sea, é que ben se come aquí, en todo hai que decir as cousas como son, as cañas tíranas de maravilla, hai viño do bo, de todas partes tamén, de todas partes, en Pontevedra tendes de toda unha cousa de loco. E sobre todo son de xente moi xenerosa, por eso se creou Ponte Lovers, eso gustame moito, porque é a unión entre a adversidade hai que salir pa diante. Como nós cando estamos confinados dixémonos, como que vai a ver? Ai, chuso, hijo, a la hostia, fixémoslo desde a casa. Agua en día, aí rompeu os cornos aí el señor Diego Dójar e facen, que botámosla adiante, como ten que ser, que carallo. Claro, que esa é a idea, desde casa, xa. Chegaba ao portal e deixábame ali os focos, deixábame ali as cousas, e xame, marchaba e xea, tes todo no portal. Ali baixaba a coller os focos e todo por arriba, montei unha cousa, un pifoste na casa da muller, pero bueno, eso é bonito, non? Porque ao final estábamos con todos aí comunicando. Nada, amigos, ahora temos unha canción de amor, creo. Que va? Non sei, sabe Dios, conócelos, Marga? No, son Croma. Croma, mira, chámase Alex, aquel é guapo e abogado aparte, sabes? Non se está solteiro ou non, pero mira, o rapaz quería que tocara sin camiseta, pero dixo, no, que me dá vergüenza. Pois temos aí a Diego. Diego, mira, este é máis pillabán, pero ten outro toque, entendes? Non sei, anda aí a querer casarse con Fanjul. Con Fanjul. E despois temos a un rapaz que quero que fale un momento, oiches, temos un batería que chaman Rubén. Mira de Rubén, atención, que chamanlle Rubén Iglesias.
Rubén Iglesias, mira unha cosa, cando vai vir teu pai de invitado ao programa? Meu pai Julio está un pouco liado ahora. No, dijo porque outro día vino paseando por unha playa, nunhas imaxes, e como é grandioso teu pai, Julio Iglesias, temos aquí a un dos fillos non reconocidos, vale? Este Rubén Iglesias, o seu pai outro día estaba por ali, por esas playas maravillosas que ten el, pois xa son del, claro, porque é normal, porque vas facer a playa, vas fazer a casa cerca da playa, non, compras a playa e faz a casa, que é como fai Julio, así é como hai que traballar. Entón o tema é que Julio baixou outro día, encántame como fixo, porque en vez de comprar dúas muletas, colleu dúas mulatas e baixou así pa... Eso, a verdad, hai que darlle un toquiño e dicirlle, meu, tío, pórtate, compórtate. Vaise mellor con É dúas que él non mulatas, sabe que é un personaje público, joder. A ver, é que aquí vai xes ahora cos anos, mira Miguel Bosé, tamén se lle vai moitísimo olla, A mí que cos anos van entrando en sectas e pasanlle movidas raras. Sabedes que non me gusta falar moito destas cousas, pero eu vexo que a xente vaixelle bastante a olla cos anos, E pensar que os xóvenes somos os peores, tamén, as cousas como son, Ponte la mascarilla, me cago na... Bueno, vamos xa, que me poño... É que, Dios, entro-me a demanda social a tope, non vamos a metela ahora, ainda, pero no, pero amor, love, ponte lovers a tope, ya sé, María, ya sé. Con todos vosotros va a tocar croma. Que vais a tocar, corazones? Soledad. Soledad. Esa é de teu pai? Non, non? Casi, está aí a ver se dan os dereitos de autor ainda. Molaba, que tocaras ahora. Me va alcohol. No, deja, va. Has. Ahí vamos. ¡Croma! Toda la gente habla sin saber de mí. No te creas todo lo que dicen de mí. Vuelo por encima, es mi realidad. No juzgo a nadie porque me da igual. Y hablando con tu ausencia, son estos días de sol. Se puede esperar de mí. Yo debo dejarte ir. Decido escribir, miedo a revivir. Mi vida anhelada me lleva siempre a ti. Mi cabeza no para, así es la soledad. ¿Qué es lo que pasa? Voy a resistir. Y hablando con tu ausencia, sombran estos días de sol. ¿Qué se puede esperar de mí? No debo dejarte ir. Solo quiero dejarte atrás, no sufrir más, olvidar, no grites más. La noche es mi aliada, pienso desistir, mi vida anhelada me lleva siempre a ti. La noche es mi aliada, no pienso desistir. Mi vida anhelada me lleva siempre a ti. Y hablando con tu ausencia, son estos días de sol. ¿Qué se puede esperar de mí? Oh, venga.
ausencia sombran estos días de sol. ¿Qué se puede esperar de mí? Estoy un poco acojonado, ¿eh? Ahora mismo estoy un poco acojonado, ¿sabías? ¿Qué pasa, Epi? Estoy un poco acojonado porque... ¿Sabes este que tienes ahí al lado? Sí, es Manel Loureiro. Manel Loureiro, señores, estemos aquí con nosotros, oye. Sí, pero este tío es un poco raro, ¿eh? Algo de razón ten. No, porque no sé si me conoces, pero a mí, no sé, el rollo este de los zombies, todo eso, no sé yo por dónde va, pero es que el tío conoce a los zombies, porque hace cosas, escribe libros de zombies y... Ya, pero no, igual no es por eso, ¿sabes? Igual es por otra cosa, no sé, los libros son libros. Claro, pero que non ten que ver. Vamos a ver. Epi, non? É Sí, que sí. sempre os mezclei. É de Epifanio, é de Epifanio. De Epifanio. Blas está morto, creo. Blas está morto. Sí. Eu tiño unha pregunta que movidas. tiña que facerte, que era se Blas e ti, cando se apagaban as luces, compartíades cama ou non, que é unha gran pregunta que ten un montón de xente. Nunca. Nunca, non? No, porque no nos dejaban. Non vos deixaban? No, yo soy libre. O sea, quiero decir, yo en realidad soy totalmente asexual. Cando me dis que eres libre, estás botando ficha ou como vai isto? Soy asexual. Ah, vale. Perfecto. O sea, non teño sexo. No, sexo, no sexo. Non tes nada. Non teño nada. Non tes nada. Solo me agarra o chuso que senón caía. Que sabes que tes unha man metida polo cu, non? No. Eu non lle meto a man nunca por... Bueno. Eso é mentira, está me agarrando, ¿vale? Porque senón callo. Ah, vale. ¿Entiendes? Todo perfecto. Eso é así. Todo perfecto. Bueno, ¿Qué querías saber? No es tan malo el tío, no, ¿ves? A ver, tampouco va a ser todo mal. No, es que no sé, esta xente un pouco rara, estos libros... Tranquilamente. Epi, mira, vamos a déxame falar un momentiño con él. Sí, a ver, que te cuente la vida, a ver qué movidas hizo este. Bueno, pero mejor no, tú no, ¿vale? ¿Te importa descansar? Ay, que Leria, me estáis sacando todo el rato de Tana. Tana, luego ya saludos y eso, ¿eh? No, sí, saludas a Tana ahora, no te preocupes. Manel. Hola. Manel Loureiro, temos hoxe con nós aquí. En vivo e en directo temos aquí hoxe a Manel Loureiro, un escritor maravilloso, guionista, podía presentar o programa perfectamente él, xa vos lo dijo así, aparte máis guapo, o sea que por acaso casi igual facemos o cambio. Bueno, ti sabes que agora que estamos nesta nesta época... a Diego porque leva 70 programas comigo. Que va, no, 70 programas xa tes moita mili. Ademais estamos na época da pandemia en que todos que levamos as máscaras, no fondo a máscara iguala moitísimo porque os feos e os guapos ao final máis ou menos xa só teñen que xogar o 50% de arriba, o 50% de baixo xa está gañado. Bueno, eso depende para quen. Tamén é verdad. Non, porque, bueno, no meu caso, sí, o 50% para baixo está ben. De que baixo falamos? Non sei, é que ti dixécheme da máscara para baixo. Vale. Non sei que estamos falando xa. Xa me perdín. Manel, non xa me perdín. Vamos a centrarnos nun momento que te tiña a fanjula aí que xa me está dicindo vamos mal de tempo. Sempre vamos mal de tempo. Pero está me rindo. No, si ela ríe porque ela é maravillosa. Vale. Fanjul sempre. Manel Loureiro. Cóntame. Vamos a centrarnos en eso, porque este home ten un mili tamén a punta pala, pero a cousa é que vamos a falar un pouquiño porque este home un día douselle por escribir. Porque el fala guai, sabes? Ti és un tío que fala, a mí gusta me escoitar a xente que ten algo que decir, pois eu non te deixaría falar, é así o programa, sabe, non eles ben. O tema é ese, douseche por escribir un día. Sí. Non sei se escribiches algo antes do de os libros estes que fixeches de Apocalipsis, destas rollos montaches. Escribir, tiña escrito moito, porque eu traballaba como abogado.
A ver, é que... Tamén? Home! Joder, é pero que sois unha plaga, cara. Que pasou hoxe aquí? Os abogados... A ver, que eu queremos moito, pero... Ti sabes que un inverno fixo tanto frío que viron pasar un abogado coas mans nos seus propios petos. O sea, sí. Xurocho. O que che quero contar con isto é malísimo, xa sei. Xa, pero aquí botamos os chistes así, somos así. O tema é que eu traballaba como abogado. Eu escribía, evidentemente, o que pasa é que o que escribía era literatura xurídica. Eu escribía demandas, querellas, recursos, contestacións ás demandas, contestacións ás querellas, contestacións aos recursos, pero un día me din conta dunha cousa, que estaba escribindo un montón de cousas nas que non falaba eu. Estaba falando outro, aquel abogado que estaba defendendo os seus clientes. Apetecíame contar unha historia pola miña conta, que fose a miña voz. E non se me ocurriu nada mellor que empezar a contar a historia de un abogado que vivía nunha pequena cidade galega, Pontevedra, como a min, que tiña un gato, como tiña eu, e ata aí iba todo exactamente igual que a miña vida. A única diferencia era que de repente pasaba algo absolutamente fora de serie, que era que os mortos se levantaban e empezaban a camiñar entre os vivos. E a partir de aí, unha movida como outra cualquiera, pero bueno. Como se foi aí nese momento. Bueno, é que sabes o que pasa, é que moitas veces ás 6 das mañán podes vivir unha situación parecida a esa. Pásame a min, Anxo Sesteira sempre me di, por que me chamas sempre a unha da mañán? Porque non sei que pasa, que é a hora que me apetece chamarlle. É o teléfono que hai que poñer un bloqueo a determinada hora, amigo. Sí, Que va, eso non é problema. Hombre. Aí está Anxo, non é Anxo, porque temos Anxo Sesteira. A ver se podes enfocar un momento a Anxo Sesteira. Fíjate ben. É como Kurt Cobain, pero gallego. Sí, ten un punto aí. Ten un punto aí. Ten un punto. É que escoitei unha voz por este lado, claro, mirei para aquí. No, pero que hai unha... Sí, a ti o das 6 da mañán tamén che pasou. Pero aí atrás. Sí, a un amigo, a un amigo dun amigo, sí. Anxo é unha persoa maravillosa porque ten a capacidade de estar toda a noite de festa a día traballando. E non sei cando durme, o sea que igual é un zombi deses. Sabes o que pasa? O que mellor a nai de Anxo pode estar vendo isto e non lle pode gustar moito que estás contando. Porque sempre acaba dormindo na casa. Bueno, entón non hai problema. Claro, no, pero a min avisarme, Anxo, estate formal, e eu, como un clavo, as dúas estaba na casa. As dúas de que? Da mañán. Da mañán. Tienes a escao unha que confinarse xa. Sí, pero... non podes andar, pero é que está todo cerrado. Estaría dando unha volta por aí, claro, paseando. dando un paseo en coche, dando un paseo en coche. Que os bares cerran, pero a súa furgoneta sigue aberta. Seguimos. Sí, mellor. Anxiño. Anxo Sesteira, toca nun grupazo, Seica. Como se chama o grupo teu? Eu estou en moitos. Pero hai un aí no que tocas todos os anos que este ano, por mor desta merda do Corby, eu chamo-lle Corby. O Corby. É un Corby. Cancelaronlle todo. Porque claro, sabes que pasa? Que é un grupo bo. Tienes que ser un grupo malo para ter chollo. Bueno, bo, é como o boviño ese, non? Treixadura. Treixadura, vale. Señor, pois este toca ali en Treixadura. En Onteoxi e cousas así. Bueno, pero é un fenómeno. Ten 21 anos, cágate. Profesionales aquí, cuidado. Aquí, juventud, xa 6, vamos, pero xe vamos esplayar, que carai, o sol xa marchará. Manel. Contame. Entón os zombies levantáronse un día. Levantáronse. E o abogado quixolles, non? Levo teu o caso. E o abogado, non, mira, é que sabes o que pasa? É que unha cousa que me facía moitísima gracia era que normalmente nas historias típicas que se contan os protagonistas son tipos aguerridos que saben facer un montón de cousas, sí. Decir, héroes, claro. Ten poderes. Pero un abogado como héroe empeza a chirriar un pouco, porque que podes facer frente a un zombi? Dixe, vou te meter unha querella? Non funciona. Entón, gustábame a idea dese antihéroe, do tío que non sabe facer a oco un canuto, pero que, sin embargo, ten unha cousa que o resto dos que lle rodea non ten, que a súa cabeza e a súa inteligencia para sair adiante e superar os problemas que lle xurden. Mola. Claro, bueno, o punto de partida estaba ben, pero que era unha cousa que eu escribía para min, nun blog. O que pasa que ese blog estoupou, de repente tiña 1 millón de lectores ao cabo de 6 meses. Que se necesitaba o ordenador, jodeuse. Eu non. Mira, eu dime conta de que as cousas se me estaban indo un pouco da man cando de repente un día me chega un correo electrónico dunha radio de México que querían facerme unha entrevista. E ese mismo día chegoume tamén unha petición dunha entrevista dun periódico de Chile, ou era ao revés, unha radio de Chile, non? Hai que mirar a ver que me puxo unha cuenta en Badoo. Sí. Que carallo pasa aquí? Que está pasando aquí? As redes sociales. O problema... Non, que va, que isto 2007, nin redes sociais. O sea, non, xa sei. Isto xa vende longe. É que isto vende antes do WhatsApp, o sea...
para los jóvenes. Bueno, pero que tampouco digas eso, que estou quedando aquí, que parece que escribín ao mesmo No tempo pasa que nada. Rosalía. Eu tamén, cando dirigí unha obra de teatro, daquela non había nada tampouco. Pero que eran en teatro romano destos. No, era con... 2005. 2005, bueno. Para a xuventude hoxe en día eso é como la prehistoria. 2005, Pleistoceno. Pleistoceno, sabes, andábamos todos así, non llevamos teléfono. arrastrando os nudillos polo chan. Os teléfonos levábamos en carro. Eran grandiosos. Pois tendes que leer ese libro, por certo, petáchelo gordo, con ese libro, bueno, ao final. Ao final foi curioso porque de repente aquelo que empezou sendo como unha historia que escribía para min para pasalo ben, transformouse primeiro nun libro, despois transformouse nun bestseller en España, despois deu o salto a un montón de países e de repente acabou publicado en, non estou seguro, pero en 22 idiomas e 42 ou 43 países. Esa é a pregunta que che quería facer. Danche o libro de traducido? Sí. Os 22 libros en 22 idiomas? E máis, mira... Elíchelos? Home, bueno, non hai. Pero vouche contar... Que vería lendo o seu propio libro, el sabe o que pon, porque ele escribeu... Non sabes o que pon. Como vas a ver se eu non sei ler en cirílico ou en chino. Claro, non sabes ler en chino, pero ti sabes o que escribiches. Bueno, supoño. E diste, pondría yo mesmo. Ai, eso non o sabes nunca. Porque ti non sabes, porque en China o mellor con 4 palabras se traducen en 4 paus así, unha cousa así, xa está. Tal cual. Xa está. Eso é unha letra que significa unha frase inteira. Pero vouche contar un secreto. Todos eses libros que me mandan, non só deste primeiro libro do Apocalipsis, senón todos os que viñeron despois, cada unha das traduccións eu teño unha copia, teño nunha parte da miña biblioteca, a que lle chamo, curiosamente, a egoteca. E sabes por que se chama egoteca? Porque para min, pero ten unha finalidade. Cando estás escribindo, ti sempre tes ese momento de pánico, de bloqueo creativo, que estás escribindo e di, ostras, oxo que está saindo aquí non vale para nada, de verdad merece a pena. Entón, levantas a vista, miras esa parte da biblioteca chea de libros e dis, home, tan mal. Eso mola un montón. Tan mal non debe estar, estás non? aí todo jorobado, deste, que mal, isto non valo para nada. De repente abres a túa biblioteca, que debe ser así, non sabes, a biblioteca de ahora mesmo, mal non che foi, ahora non é abrir unha porta, ahora fai así. Abre así as portas, mira todos os libros aí que ten traducidos a 22 idiomas, queres que non o ego subi? Home, sí. Ahora xa, ahora escribuche 4 máis a tope. É que pa eso. Pois ben, moi ben. Pero unha preguntiña que tiña solo, ahora vamos a falar con un amigo, unha amiga. É unha pregunta que lle fago a veces aos invitados, ocurreuseme facer chati. Dime. Non sei se persoalmente queres contar... Eu non pregunto, hai xente por aí que pregunta por cantos cartos tes, e máis canto fixeches cousiñas ou destas, non sabes? Sí. De plantar repolos. Non quería dicir nada, pero así tamén valen gestos, ou non? Eso que? Chuzar repolos? Non sei, bueno, a xente entende. E como non vamos a facer eso, ni me vas dar cartos, pois entón pa que pregunto? Vai ser unha tontería preguntar a xente pelos cartos e non lle vas pedir nada, sabes? Entón, a pregunta que solo facerlle a xente, porque se hai unha cousa na vida que fajo moi ben, é cajar. Eu cajo de maravilla. Eu sou unha persona que caja ben, é o que hai. Eso é importante. Porque así, mira, así feliz son, entendes? Hai que cajar mellor, hai que estar máis relajado. Sí. Eu digo Contame, que queres saber? Que tal cajas? Eu, estupendamente, pero máis vouche contar... Porque non me fío da xente que caja mal, Non, é que non te podes fiar. Porque andan estreñidos, mira os chinos que pasou con eles. Tamén hai que desconfiar, O que pasa é que, mira, vouche responder unha pregunta con outra pregunta. Ti como executas a operación? Porque eu son como un comando. Eu entro, executo a operación e saio limpiamente. Depende do día, non? Non, sempre, limpiamente. Rápido, o corte, como os cans. E ti como vas? E non te creo, porque a veces os mexillóns encebolados teñen unha cousa aí que a veces, pues, provoca unha explosión de que non é... Vámonos deixar, porque igual... De verdade, que sabes o que pasa? Que ahora te estaba escoitando falar dos mexillóns encebolados, explosión, mira que me fixeron entrevistas na vida, pero nunca falei de diarrea. É a primeira vez que estou falando... Non é diarrea, é unha cousa de caja, porque a xente que non caja ben é como cando sales da casa sin mexar. Pero por que sales da casa sin mexar? É que non chego a tempo, pero mexe, carallo, que é peor. E ti podes ir a facer aguas maiores fora, nun bar? Eu sempre, porque eu sou unha persona que controla, eu son plan comando a tope, non ves que son un vikingo, joder. Pero escoita... Ti penses que cajaban pero os cando vikingos. chegas... O vikingo cajaba no barco, onde sí, pero un barco... A Barlovento sempre. Un barco limpio que cae no mar. Mexade sempre a Barlovento. Pero mira unha cousa, e cando chegas, pois, como aquí, como se chamaba o Anxo, dis. Imagínate que ti estás con Anxo, son as 12 da noite, estás acompañando a Anxo que se ten que ir a casa dentro dunha hora. É ao revés, pero bueno. Bueno, o ao revés, e de repente notas a chamada da natureza e ti eres capaz de entrar nun deses baños de bar salpicados habitualmente. Aí non.
amigo, ves? Pero é que eu sempre vou aos bares que teñen o baño limpio. Tan Primeiro que vikingo, entro tan vikingo, tan vikingo non Ah, eres. pero é que eu solo levar cinturón de Levis, a ver se vas pensar, é unha cousa, isto é... Aos vikingos non quere dicir que non teñamos tampouco clase. Bueno. Levis. No, yo non uso Levis lo que é la marca, uso Levi. Levi. Hai que comprar nos mercados gallegos, vale? Claro. Hai que comprar nos mercados. Che din, bueno, bonito, barato, e é Levi, é de cuero igual. É máis barato. É que despois do que me contaches da explosión está do hígado encebolado... E a pregunta é, os zombies tamén cajan? Non. Por eso hai que estar... Son mala xente. Tal Son cual. Comen cerebros e de por riba nos cajan. Pero como van a ter o proceso digestivo se están mortos? Entón, por que les levantan? Como Hai que ler os libros. Que levantan que? Levántanse. Sí. Xa non vamos a seguir falando porque xa me estaba tirando. A ver, que o que se levanta aos zombies é mellor... Bueno, vamos a ver. Porque que sale dun zombi e unha zomba? Claro, zumba. Bueno, deixa. Juan. Tana. O nivel é potente. O nivel é aquí. O nivel é potente. É de sempre, sí, O nivel é Vamos potente. 70 programas e non se aburre a xente, unha cousa de locos. Pero non o repetides nunca, non? No. Que foi eso? Ese foi Diego Dóger que está dicíndonos, está molando un nuevo nivel. Non, Diego, está molando o nivel, verdad? Estamos rozando alto, de verdad. Estamos- Unha entrevista en que empeza Que falando de empezamos mortos. guai, pasamos íbamos ben. Tamén chegamos a andan no diarrea diploma, tamén dicindo, "Iba del ben, e joder". a partir de aí xa fumos en picado. Pero Bueno, vale. Tana, mira, voy a presentar a Tana. Tana, A ver, ¿qué me estabas diciendo? Juanela. Que la próxima... Ah, sí, la música. é que se non lle poñen a música... Ah, sí, no, sí, pero amigo. ninguna... Tens que poñer a A ver, música, Diego, porque ¿Qué se me non... estabas diciendo? Bueno, ya está, hombre, ya está. Estaba aí mirando pa nós, dicindo, que non me toca a min. Sí. Tana, hola. Escúchame una cosa, que... Tana, Muchas gracias, Diego Dóger, muchísimas gracias. Buenas tardes, Contededra. Ahora la próxima hora de Crograna es nuestra, ¿no? La próxima hora de Crograna es nuestra, así que prestad atención. no, Tana, Próxima hora se eso despois... Encántane. Mira, Manuel, vouche presentar a Manel Oureiro, Sí, creo ya que xa lo conozco, ya lo conoce, conozco. ¿no? Cachorrito, qué lindo que está. Está Hola, grabando linda. en los discos. Cachorrito, me encanta. Facía tempo que ninguén me chamaba cachorrito, amigo. Pois ten cuidado. Me encanta, Non nene. ten dentes, pero bueno. Está guapísimo, Está para darle unos nardiscones, Está Uy, No se es una pase, perra. no se pase que es una persona muy importante, Hola, Tana. Es la perra. ¿qué tal? Esta es la Hola, perra Epi, del ¿qué programa, tal? ¿entiendes, Manel? Es la perra del programa. ¿Cómo te va? Epi, ya está bien, ¿eh? Acabo de Joder, caer un al capítulo final de non Barrio vas falar nada Sésamo. hoxe. Ya Una está, perra, le si quieres quitarme la música... ¿Quieres quitarme Corta la música, Diego? Diego, que non se... Tana estás poniendo un pouco brava. Sí, Non é plan tampouco ahí de... está. Non? Estás así tranquila? Sí, ¿qué A tal? ver, falla ya Manel, a ¿Qué ver. tal ahí? ¿Cómo estás? Yo bien, ¿y tú, Tana? Bien. No, le preguntaba a Chuso. Chuso, ¿cómo estás? Bueno, Bueno, ¿Tranquilo? ben, sí, Manel, ¿qué dentro tal? que cabe, dentro que Qué cabe. guapo que eres, Qué guapo. Es guapo, ¿yo? Te estoy llamando Sí. guapo. No, fala contigo, fala No, contigo. no, conmigo non fala. No, fala Sergio. contigo, No, seguro. no. Bueno, Sí, no, Dijo encanta. que no. Cachorrito. a de cacharrito suben moito, Es la perra Bueno, del escúchame programa. una cosa, Ten cuidado ¿qué me iba a decir? ¿Qué me iba a estamos ver? en la época. ¿Qué me iba a decir? Epi. ¿Sabes cuántos libros tengo de Nanel? Me encanta. Encantan en Nanel Loureiro. Bueno, ¿y qué me iba a decir? Que tengo, ¿sabes cuántos libros? ¿Cuánto? 20. Ah, bueno, pero me parece que me está mintiendo. ¿Por qué? Porque Manel todavía no tiene editados 20 libros. Ah, pero yo tengo 20 del mismo ejemplar, del mismo título. ¿Y para qué quiere? ¿Para qué quiere 20 libros del mismo título? Ah, para regalarlos, para donarlos a las bibliotecas. Ah, me parece muy bien. Eso es un muy buen gesto. Sí, porque me encanta Nanel Loureiro. Además tengo otros títulos. No me diga. ¿Y los leyó todos? No, todavía no. Empecé con el principio del GIN, porque siempre hay que empezar con el principio para llegar al GIN. No me diga. Sí. Sí, lo leí. Escúcheme, ¿le gusta ponerse a leer en algún lugar en especial? Sí, sentada en la puerta. Mire usted, sentada en la puerta. Muy bien traído. Sí, sentada en la puerta. Y si no, en el salón de casa, cuando están los días oscuros. Ajá. Me parece muy bien. Y dígame, ¿a usted le gusta leer de noche también? Sí,
De noche, cuando me ilumina la luna con su fulgor. Ah, muy bien, veo que le gusta mucho Manel Loureira. Sí, encántame, me encanta. ¿Y sabes lo que voy a hacer? ¿Sabes lo que hizo mi amigo Renzo? Ah, el perro, el amigo Renzo. Sí, ¿sabes qué hizo? ¿Qué hizo? Ayer, en el tren, Sí. terminó de leer el final de los tiempos. Ah, mire usted. Sí, cuando llegaron al final del recorrido, se encontró con el último pasajero. No te doy a escuchar, no te doy a escuchar, que voy a terminar con esto. Así que Va a pasar de ti hoy. se encontró con el último pasajero Ajá. ¿Y qué pasó? y le regaló el libro. Ajá, muy bien. Eso es muy importante. Muy importante. Sí, es una buena forma de fomentar la lectura. Sí, ¿y sabes una cosa? ¿Qué? Se lo doy a decir a Manel. Dígaselo. Dime. Cuando termine de leer yo mi libro, Sí. se lo doy a regalar a mi amigo Ronan. Me parece muy Ah, bien. ¿sabes quién es Román? Es un perro. Cuéntame, es ¿quién un es Román? perrito, es un perro. Sí, el perro Ronan. Ti tranquilo, Que ti tranquilo. no, que no ve bien. No, Sí, tranquilo, sigue para que falando se lo vos. lea. Eu vou a beber Su unha cerveza novia, más. Kika, que es Kika. solo ella de. ¿Por qué? Porque solo ella de. Muy bien traído. Muy bien traído. Sí, traído de los É unha pelos. perra argentina. Una perra argentina. Hombre, así como está el logo, está Tana también. Sí. Y es una perra leída. Sí, me encanta la lectura. Me encanta. ¿Oíste? ¿Sabes una cosa, Nanel? Cuéntame. ¿Sabes dónde van a nadar los muertos? Perdón, los onguis. Perdón. Son o mismo, Tana. ¿Dónde van a nadar los onguis? ¿Dónde? Díselo tú. No, dígaselo usted. Díselo tú. ¿Sabe dónde van a dar los zombies? No. Al mar muerto. Ah, carallo, el nivel ahí. ¡Tan, tan! Esto se lo merece, No tenéis, no tenéis un efecto. sí. Más. No, porque nos peta el ordenador. No. Dale, arriba, No, arriba. que no podemos, que se nos estropea. Ahí. El nivel está a tope, ¿eh? Bueno, ahí vamos, ¿eh? Cachate. Tana, Estoy guapísima. encantado, ¿eh? Flipaches con Tana, ¿eh? Unha Oíste. perra que lee. É unha ¿Sabes? perra que lee Es una perra leída. leída. ¿Sabes qué O sea, hace un zombie con un tractor? ¿Qué hace un zombie con un tractor, Tana? Siembra el cánico. Siembra el pánico. Está ben. Está ben. Bien. Son chistes de pensar. Entendes? No, Bien. claro, cando dixemos o humor inteligente, isto é humor inteligente, son chistes de pensar. Pero, entendes? mira, é que eu fai un rato estaba preocupado porque contei o chiste destos abogados coas mãos Claro, nos pero se bolsillos. che dixen que o nivel do chulo é aí. Estaba pensando, por que estás contando isto que non ten nada de gracia? Pero de repente me din conta que, bueno, máis ou menos integreime ben no equipo. Sí, eu estou por entonces ficharte estupendo. xa. Bueno, pois estou Estou por cómodo. ficharte, Estou cómodo. Sí, pero igual vou te ter que mandar marchar e todo, non sei. Bueno, xa empezamos. Pero non por mal, pero outro día, Manel, temos que falar... Antes de marchar, teño que falar... Sí, porfa, creo que tes... Antes de... Tana. Tranquila. Espera, Que Tana. me quiere echar, Diego. No, Tana, tes que ir a tomar aí unha cerveza de Cans que temos aí preparada para ti. Temos sí. unha cervecina de Cans, vale? Ándale, la cerveza. Vamos ahora, pero antes de nada vai nos dar unha noticia aquí, Manel, que en primicia... Bueno, a primicia vai despois. Ti solta. A ver, que queres que che conte? Eu quero que me contes porque dentro de nada vas a sacar un libro ese nuevo e vamos dicir. Sí, señor. Como decía Umbral, eu veño aquí a falar do meu libro. Exacto. Non viña eso a falar do meu libro, pero xa que estamos, quero vos contar unha cousa, e sí que sodes dos primeiros en sabelo, Quiero ir. que para este Nadal publico unha nova novela que se titula La Puerta. Unha novela que vai a ser... Non, pero chegou ben. La Puerta, unha novela que vai sair este Nadal, vai ser con Planeta, unha vez máis, que é un thriller que conta unha historia... Vouche contar moi pouquiño de que vai. Contame. Unha Lo mañá está de deseando contarlo. Sí, porque eu estou esperando a que saco o libro porque así rápido sale a peli, entendes? E non... Pero sabes o que pasa? Tanto Que máis estamos... tarde de sacar o libro, máis tarde me sale a peli, entón ao final... A que non o conto ao final? Contame por Dios. Contocho. De que vai o rollo? Unha mañá de novembro, un par de operarios de mantemento dunhas turbinas eólicas que están no alto dun monte. Nunha mañá de chuvia, van subindo por unha pequena pista de montaña hasta chegar unha das hélices que está, un dos aeroxeneradores que está averiado. E cando están ali, en medio da néboa que cubre o alto desa montaña, un deles se alonxa uns metros e de repente o pé dunhas pedras atopa o corpo dunha rapaza duns 20 anos
que leva un traxe de noiva dos anos 20, máis ou menos, e que, curiosamente, ten o seu propio corazón nas súas mans. Cando asustado dá 2 pasos para atrás, ata aquí te podo ler. Joder, que E o resto... vais a levantar e todo, Diego, eu está... Verdade, Diego? Que dache aí dicindo, hostia, pero estaba viva co corazón na man, e que isto... Ahora teño que lelo. Agora tes que lelo. Exactamente. A verdade é que é un thriller, é unha historia que me apetecía moitísimo contar e que aparte ten unha particularidade, que é unha historia que despois de moitas novelas de estar ambientadas en outros sitios, é a primeira vez dende a miña primeira novela que volvo a ambientar unha novela aquí en Galicia, concretamente entre Pontevedra e Cotobade. E moitas das escenas da novela transcurren nesta propia cidade. Concretamente, unha delas transcurre aí, 10 metros diante de onde estamos nós. Agora vamos mesmo. a mexar. Tampouco vamos a contar que están facendo a xente. No, dijo que de metros é o bar, ese. No, antes do bar. Vale. Antes do bar. Vale. Antes do bar. De todas formas, Movidas, eso. Temos que facer unha en Catoira tamén, Vou ter que levar de vikingo Cando comigo. que? Mira. O ano que ven vas vir comigo de vikingo. Se che conto que me pasou en Catoira. No, pero outro día. Outro día. Ai, mira que ven Fanjul, cuidado. Mira, Vale, perdón. Es que no me importa, pero Vamos es fatal de que tempo, marcha es un sol. hombre casado y tiene un evento ahora mismo Hay que marchar. y tiene que irse. Marcho que teña que marchar. Quiero hacerle una pregunta. Ten un evento, quiero Tana. hacerle una pregunta. Pues rápido, Tana, ya. Tienes un proyecto para hacer una película de tus libros, ¿verdad? Ay, bien, Tana, bien. Al final has sabido. Sí. Sí, vamos a ver, el problema que hay es que hay más cosas que no puedo contar que cosas que puedo contar. Pero hai unha cosa que sí que podes contar. Sí. Podes poñer ti ao protagonista. Non. Eu digo porque hai algún actor por aquí. Sí. E ao mellor, pois, eu que sei. Pero non. Non podo, eso é cousa da produtora, sí que hai Temos proxectos. director de cines tamén, temos ali un, ahora vamos a falar con outro. E temos ali a Turbegal tamén. Espera, Mira, temos hai- a croma de banda sonora. Croma de banda sonora. Sí. Estes rapaces tocan ben, por certo. Outro día, por certo, vamos a falar con Manel desas cousas, vale? Vamos a seguir necesitas falando. una Seguimos Outro falando día, outro día. paréceche, quedamos Paréceme, outro día. quedamos para outro día que Outro me día sentí quedamos. moi cómodo. Moitas gracias, Manel. Gracias a Necesitas vos. una carrita para la Ahora vamos a película. escoitar. Tanita, ven aquí. Mira, que sei que Tana ten unha costumbre que é facerse unha foto. Veña, vamos a... Mira, Bueno, pues aí mientras sacades esa foto, vamos a escoitar outra canción máis de croma, del otro lado, amigos? sí. A ver, ¿cómo? Para que Ahí. ti escoita mientras Ven aquí. sacamos esa foto. Súmate. Mientras sacamos a foto, Bocas abiertas. mientras sacamos a 1, fotiña, 2, bocas abiertas. que empiece croma a tocar, por Dios. This world around, when this is down, from the side of the range, I'm going to rock. Listen around, I'll be very wrong. You gotta. Well, fears to find. You gotta go the time. On that field could be now you see everything fine. I heard don't be fine. Most every night. But now give me the mistake.
qué pasote, croma, mamacita, qué cosa loca, ¿eh? ¿Qué me traes? ¿Qué trae María Fanjul? Hombre, como siempre, a mí no me das o qué? A mí tenderme como porquiño aquí, cara. Non me dan aquí para limpiar. Hai que limpiar esas mansiñas, ves? Iso que tenes que facer sempre. O entrar en todos os lados e todo o mundo temos un pouco, botamos un pouco de hidrogel, non se bebe. Inda que teña alcohol, vale? É que a xente, verdad, Miguel? Temos aquí a Miguel López con nós, hoxe. En vivo e en directo. Non dixen puto outra vez, veches, né? Eu sempre me intento, verdad, Miguel? En el Facebook se lo habías puesto. Bueno, en Facebook a Pero veces bueno. sí é que, bueno, cosas que se me escapan. Pero es que va con el programa, más. Sí. Es entrevistas pueden ser serias, pero que hay su momento. Ti, mira, ti si eres director de cine, pero eu non son periodista. Entón aí está, a xente di que non, as entrevistas que faz non teñen ton nin son. Bueno, es que es como debe ser, una cosa que Pero sea que eu non son periodista. Me falo como se estuviéramos na taberna, estás a gusto, queres unha de cerveza? maravilla. Sí, sí, una cerveza. Pues mira, una nasa de esas que Fanjul, tenéis. aí ven aí, Fanjul. Que nos traes, Fanjul? Ven aí, Fanjul, a ver que nos vai contar, porque Fanjul ten cousas, ten sorpresas. Tengo la niña de las sorpresas. A ver, tengo mala leche, pero a veces tengo detalles Pero moi quita un momentito, porque senón se che escoita A ver, ben. que tengo Tan mala... guai as mascarillas do chucho. Escoita. Ainda que teño mala leche, a veces teño o meu corazonciño. E temos unha sorpresiña para Miguel. me Un digas. cariñito. Ahora é cando entraba a sintonía de Acompáñame. Sí, pero ven un poquinho de lonxe de alguén que lle quere moito. Oh. ¿Cómo? Bueno, pois... Non sei se a temos por aí. Valle poñer Carlos, Diego, digo. Diego vai che poñer algo, que che vai Sí. poñer? Que trouxeches, Esperemos María? que lle guste, que non chore. Ah, bueno, vale. É A un mí momento gústame que Con los motivo, tal como estoy últimamente, entonces. momento emotivo, Miguel. Bueno, vamos allá. Momento emotivo igual, a ver que pasa, non sei. Témolo, Diego, sí, aí vai. Querido Miguel, hoxe encantaríame estar aí contigo, pero por motivo de vacacións non podemos estar. Deixo este mensaxe grabado porque mañá xa marchamos a uns días de vacacións ca familia. Entón, gustaríame mandarche un biquiño moi grande dicirte que, bueno, que chegastes ás nosas vidas para quedarte, xa hai uns cuantos aniños, tanto tú como Marisa, que xa temos pasado as nosas a nivel familiar, moitas penurias por as mortes que temos tido tanto tú como máis eu nas nosas respectivas familias. Sei que estás a pasar uns momentos delicados de tristeza, lóxicamente, e tes toda a razón, pero bueno, queremos animarte con estas pequenas cousas que te animes un poquinho, vale? Dicirte que, bueno, que tuvemos a grande sorte de que cando chegastes a nosas vidas que nos botaras esa man tan grande como foi con aquel videoclip que fixemos en Lisboa, que disfrutamos tanto desa viaxe, que espero que poidamos volver a retomar algún día outra viaxe a Lisboa, porque o pasamos divinamente. E, bueno, e tamén darte as gracias por confiar en min, en nós, para facer esa canción maravillosa de Castelao, de Chumbo a Verba, para esa longa metraxe que ti fixeches tan bonita sobre Castelao. Así que, Miguel, moitas gracias, de verdad. Desexamos que continúes facendo parte das nosas vidas por moitos anos e sempre así de ben. Osito, que te queremos moito, que eres o noso osiño. Chao, biquiños, paso ben. Grandiosa María do Ceo. Esto es una encerrona, preciosa No. encerrona, pero es una Sí, encerrona. Pero é unha encerrona bonita. Decía aí... mira, non estaba falando comigo, estaba poniendo piel de gallina. No sé si conoces Lisboa, pero ir a Lisboa con una portuguesa que te enseñé, además yo iba a trabajar porque iba a grabar el videoclip que ella comentaba, de uno de sus discos, y estar si vas a trabajar, lo normal es que el artista esté en su hotel, a lo mejor yo puedo estar en el mismo hotel, pero mira que che traes unha cerveciña, muchas gracias, para María. suavizarche un pouco
Aquí cuidamos de xente, ves? No, Chuso? Y bueno, yo voy como un trabajador. Y no, ella a la mañana estaba en el estudio de grabación, a la tarde íbamos a varios puntos de Lisboa a grabar el videoclip y a la noche pues podía decirme, vete a cenar, que yo voy a cenar a donde me dé la gana. Sí, ¿no? claro. No, nos llevaba a las casas de fados. O sea, pues eso nos nunca enseñaba pasó. o sea, es verdad que María se me llena la boca de palabras, Claro. de palabras preciosas hacia ella, hacia Pepe, su marido y su familia en Pues general. quixemos che mandar Pero es que aí fue un detallazo, un todo mensaje detallazo. porque Diego, aí mi má, que se me va pero xa. Miguel López, que é o gran director de cine, un luchador, aí onde os haya, que conseguiu levar adiante sin ter a veces, sabes, que no mundo, bueno, pois a veces hai xente que te toca a variña, toca dalle a oportunidade, outra xente que temos que luchar un pouco máis para ter algunha oportunidade, non? De grandes produtoras ou de tal. Loitáchelo moito para botar adiante esa gran película de Castelao, que xa que estamos en Pontevedra, pois creo que era bo que viñeras a falar, claro, con un pouco do tema este. Pero antes de nada, de falar da peli de Castelao, quería falar de algo que levas ti personalmente, o que estás ao frente, digamos, manexando unha maravilla que teñen aquí en Pontevedra, que creo que debería haberlo en todos os concellos, que non lo vas contar, que é a chamada Film Commission. A chamada Film Commission, atentos todos os creativos audiovisuales e demais que teñamos por aquí por Galicia, tanto se queredes facer un corto, un videoclip ou que irades unha película, ou incluso se queredes facer o chuso, mira, a lo loco, se queredes facer o chuso, chamamos a Miguel. Entón, non é así? Porque que facilidades dá a Film Commission? Vamos a ver, la Film Commission se crea en el año 2013. Yo cumplí ahora 30 años de funcionario en el Ayuntamiento de Pontevedra. Mi plaza estaba en tesorería, en recaudación. Y en el 2013 pues crean la Film Commission, Carlota Román, que era la concejala de Promoción Económica y Turismo en aquel momento. Y yo con lo de la película fui a hablar con ella para ver si podía ayudarme, porque creía que la película de Castelao encajaba muy bien con la ciudad y encajaba muy bien con el turismo. O sea, una película que va a ser 100% Pontevedra, ¿no? Entonces ella me dijo que ya hablaríamos y que además coincidió por estas fechas, que se iba unos días de vacaciones y que a la vuelta hablábamos. A la vuelta habló conmigo y me dijo que contara O sea, sobre la película. a facilidade que dades vos, eu chego, por exemplo, como se non houbera chegado, veo, vamos a pensar que o Chuso non veo hoxe aquí. O sea, que o Chuso quere facer un programa aquí, por exemplo, non? Un programa ou tal. Que facilidades da Film Commission que antes ao mellor tiña que ir ao mellor a varias ventanillas, non? A pedir permisos. Pues vosotros lo vivisteis en primera persona. A mí me llamasteis por teléfono que queríais hacer un programa que hacer por streaming y tal, por los canales de Facebook, canales de YouTube y todo eso. Y yo, yo me reúno con todo el mundo, ¿no? Ahora es más complicado las reuniones, pero bueno, me reúno con... No é complicado de nada. Ti colles, os caos, cuyo... Por eso, pero digo yo que es una forma diferente de hablar con la gente, de cerrar programas y cerrar películas. Entonces, nada, pues hablan conmigo, yo simplemente, cuando hablan conmigo, tomo notas. Hablo en este caso con Yoya, que es la concejala. Ella siempre tiene que dar el visto bueno. Yo le digo, mira, este proyecto y a ver si puede ir adelante, ¿qué te parece? Entonces, pues convocamos una reunión, en este caso, para tenerlo más cercano y lo que vivisteis vosotros. Pero, por ejemplo, cuando hay que hacer unha película ou así, cousas estas, tamén tens que falar o medio con outras cousas, como, por ejemplo, hai que pedir permisos, hai que pedir cousas, eso poderlo gestionar todo, Claro, es complicado, porque... Complicado no, es laborioso, porque daros cuenta que no se puede, que Pontevedra, la Film Commission, el Ayuntamiento de Pontevedra, lo que más le interesa es que se ruede en Pontevedra, ¿entiendes? Pero hay épocas y momentos en que es más complicado rodar. Pues hay que cerrar calles, entonces hay que hablar con una concejalía, hay que hablar con la policía local, después en el caso vuestro, pues... queríais hacerlo aquí en Alameda o en sí, claro. Entonces hay que hablar con los electricistas para que podáis tener, en vez de generadores, una corriente directa. Entonces hay que mover mucho.
Es un trabajo precioso, pero es un trabajo administrativo. Pero creo o que ten a Film Commission, que por eso digo que debería haber en todos os concellos, é que é un sitio onde ti podes chamar se ti queres facer unha película e tal, e que tes que buscar localizacións, tes que pedir permisos, tes que pedir tal. Entón, eso sería normalmente, no outro concello donde fora, recoller, o sea, pasar por un montón de sitios para ao final que che manden a outra ventanilla, outra ventanilla, outra ventanilla, outra ventanilla. Partidario que todos los ayuntamientos debían tener una Film Commission. O algo parecido. Claro, yo por ejemplo, cuando vienen a hablar conmigo, yo cuando autoriza la concejala que tirar para adelante, pues vamos a hacer esto, pues yo lo que hago es mover todos los departamentos. Que estáis hablando con una sola persona, un solo funcionario, para que gestionen todo. Cuando la Film Commission existen a lo mejor oficinas que no dependen de ayuntamientos, no tienen que ser un ayuntamiento que tenga a que tener xente da pé, chico, e a xente que non ten, o mellor porque estamos falando de palabras moi técnicas, a mellor para a xente audiovisual de todo eso. A xente, mira, isto é como cando queres pagar unha factura e chegas ali a pagar unha ventanilla e dicho a Diputación, non és aquí, e vas a outra ventanilla, pero é na mesma Diputación, vas ali e resulta que é no Concello, e resulta que no Concello, e resulta que é no outro lado, e resulta que chegas a Hacienda tampouco é, e chegas a outro lado, entón dices, pero onde vou pagar isto? Eu quero pagalo, como pago? Es que hai que hacer muchos O trámites. que pasa é que hai unha persoa que diche, tranquilo, deixame aquí, que eu miro che onde tes que pagala. E vai e chamache, diche, tela que pagar aquí. Bueno, Ostras, esa é unha... Cuidado, cuidado. O que aforres en Jasoi é en camiñar. O camiñar hai que camiñar, pero a ver, o tonto no, tampouco. Se vas de bar en bar, ainda bueno, sabes? Pero así a lo loco, andar a bueno, el Ayuntamiento de Pontevedra, el Concello de Pontevedra, y no es que sea funcionario, la verdad que y ahora, más ahora con todo este problema que tuvimos del COVID-19, pues vamos muy por delante en otros ayuntamientos, facilidades a la hora de pedir cita. Antes tenías que llamar para pedir citas, se saturaba las llamadas telefónicas, ahora lo puedes hacer por medio de internet, ¿entiendes? O sea que hay muchas, el ayuntamiento está trabajando. Pues aí vos de decir, se queredes facer unha película ou queredes facer tal, solo tenes que ir a Pontevedra e tal, porque aparte el vai vos conseguir os mellores directores. Encantados. É director xa él, o sea, que se necesitas facer unha peli, e aparte vai che promocionar os mellores actores, por exemplo, Ismael Sobrino, sabes, está aí María Fanjul tamén, Héctor Veiga, Juanela, e na por riba temos a magia de Diego Dóger, o sea, que se queredes facer magia, tamén podes facer magia audiovisual, Diego Dóger tamén, Acordaste de Diego? Diego, mira, vamos a ver, si te hablo de él, yo te tengo que hablar de dos personas que el proyecto fueron casi 11 años. Vamos a hablar del proyecto de Castelao, ¿vale? Exacto. Gente, vamos a hablar ahora da peli de Castelao, que está ambientada en Pontevedra. 11 años que para poder llegar. De cando iba de viños Castelao por aquí, non? Por eso ambientada. Castelao vivió en Pontevedra de 1916 al 36. Qué tempos aqueles, La película a mí me cerraban puertas, como te cierran en muchos sitios. Claro. Primero porque ser director Nobel, segundo porque es un proyecto que a lo mejor no piensan que no interesa. Exacto. Que bueno, tuve la suerte pues de... Bueno, porque lo típico, non hai sexo, drogas y rock and roll en ese momento, entonces diñeles, hostia, ¿cómo vendo esto? Se cierran muchas puertas. No, es como vendes eso. Entonces, claro, que yo el apoyo que tuve para el rodaje de la película fue del Concello de Pontevedra, por medio de la Film Commission. Quiero dejar claro que aún no estaba en la Film Commission, ¿no? Pero bueno, que cuando se cerró el rodaje, aún no estaba. Entonces, pues sí, rodé en el 2016. Pero unha pregunta que che fago, porque a película é mellor que a vexades pronto, porque non sei se hai unha plataforma na que se pode ver. Es que no, te explico. La película fue pensada para los colegios, para asociaciones. De hecho, a mí, en su momento, la Xunta de Galicia, había ido a emigración, me abrieron las puertas para irme a Argentina, a los centros gallegos que había en España. Las puertas del aeropuerto bajaron o billete. Las puertas quedaron ahí abiertas y no supe nada más. Ah, vale, vale. Es que non hai cartos. No lo sé. Yo creo que es un Eso proyecto... non pode ser, Non pode mandar a xente ao aeropuerto sin bajar o billete. Onde vai? Un proyecto precioso para conocer Pontevedra y conocer la vida de Castelao en Pontevedra esos 20 años. Y volviendo a lo que decías antes sobre Diego Dóger, tardé 11 años en poder llevar el proyecto adelante. Y hubo dos personas... ¿Por qué no conoceches antes a Diego? Se vino a ofrecer él, que le encantaba el proyecto, si podía estar dentro del proyecto. Mira qué ofrecido Diego Dóger, criminal. En 11 años... A mí también se me ofreció. En 11 años tienes a un equipo casi... pues piensas en una persona y tal, y claro, en 11 años vas cerrando, y al final el primer equipo que crees que va a trabajar contigo... quedan dos personas nada más, ¿no? Y entonces...
Qué Entonces- tiempos, Míralo, sigue igual de guapo, Mira. Miguel Oh, Pernas, Miguel impresionante. Pernas, Es que cuidado, Actor cambia, impresionante, voz impresionante de doblaje en gallego. Pero hay un nivelazo, madre mía. Tienes un Steadicam y todo. Madre mía. Sí, complicado, fue muy complicado. De rodar y todo, ¿no? Y claro, rodar en Pontevedra, en las calles. Además rodamos a la semana siguiente, a los 3 días de que fuera la Feira Franca. Mira, ahí fue donde estropeó la espalda, Diego. Ahí tenemos al que hacía de bóveda. ¡Qué bueno! Y en el Café Moderno que nos dejaban un día para rodar y tuvimos que hacer todo. Vaya locales también aquí. Claro, tuvimos, claro. Y Vaya después el Valle Inclán, ahí, impresionante. Eso fue Pero final Valle, de rodaje. era Valle. Sí, final de rodaje. Mira cómo te abrazó, ¿ves? Abrazó Claro, muy es gracias, que tío. fueron casi 20 días de rodaje. Todo gente muy joven. Qué equipazo, Es impresionante. Vaya Ahora equipazo. todos están trabajando. Ok, mira, vamos a... Perdona, Sí, mira. un inciso. Cuando yo quise hacer la película y se me cerraban las puertas, pues mira, tardé 11 años en hacerlo. Y cuando llegué, la última reunión que tuve con una persona que me iba a hacer un guión y me dijo que en este momento que no se podía hacer, lo primero que hice fue llamar a mi mujer, que además era la jefa de vestuario, y me dijo, ¿cómo vas a dejar de hacerlo? Y dije yo, es que no hay dinero, No hay forma, no hay estamos medios. a las puertas de un rodaje y no tengo casi el guión. Tengo la idea, pero no tengo el guión. Y entre Diego y en ese caso mi mujer, pues sí, lo llevamos Mírate. adelante. Pues Me chegou dijo, María "Haz do Ceo e xa reventou haz todo". el guión como tú quieres. Claro. No esperes a que lo haga. Le dije yo, pero yo no soy guionista, nunca ¿Y? hice un guión. Pero te esa idea clara, ¿no? Y la idea la tenía clara. Y claro, tenía lo que quería hacer, que Manda estaba carallo basado... que daquela non había guionistas e ahora hai por todos lados. Daste conta? Y además está basado en el libro, en la guía, Sí. que había editado en el año 2000 el Ayuntamiento de Pontevedra. É unha visión, Entonces estaba- digamos, a película é unha visión da vida de Castelao. Sí, los 20 años que vivió aquí en Pontevedra. Con un coprotagonista que era un niño, Sí. Iago Novoa, que fue el único casting que hice, porque todos los demás actores se habían O sea. comprometido y eran los que quería. Yo quería a Miguel Pernas como Castelao. Y entonces hice el casting de niños. Y ya digo, fue impresionante. Fue después aquí el rodaje, una acogida grandísima. Fue maravilloso, o sea. Miguel, mira, vamos a ver para que esto, por ejemplo, podían comprar a película a los ayuntamientos, por ejemplo, o sí. Yo Digo, por poder elevar aos Vamos a ver. colegios, aos ayuntamientos que poderán expoñela nestas Yo maravillosos hasta auditorios que teñen todos ahora. Hasta hace poco estuve con mis pagas extras pagando cosas que debía. Pero digo, que debía. digo. Y ahora, vamos a ver. Pode ser? Pódese facer a... Claro, a mí me gustaría. Es más, yo lo llevo por colegios, lo puedo llevar por asociaciones y lo que hacemos, ahora estáis viendo unas Sí, imágenes pero que ahora vamos a ver de algo rodaje. mellor para dar a xente onde ten que buscar a Miguel López no Sí. Facebook, ten Facebook, Sí. Vale, e ten Instagram tamén. Le mandáis un mensajito, e le decís, quiero ver esta película en mi tierra, Sí. quiero verlo en mi colegio. Falades, Esto porque é un lo home que hicimos, podes lo entender. hicimos en varios colegios. Por eso. Y además es muy bonito porque se hace primero se hace una presentación, yo hago una presentación. Falando un pouco da vida de Castelao e todo isto. Y después ponemos la película y después el making of, el cómo se rodó, ¿no? Entonces después tenemos un coloquio con los niños, te preguntan Claro. a veces sobre Castelao, a veces cómo hiciste esta escena, cómo lo rodaste, cómo... Es que los niños son súper curiosos. Los niños son muy curiosos. Así que nada, yo creo que lo mejor es que si queréis que esto aparezca en los colegios, yo voy a recomendar esto. Ahí tenéis el tráiler y con esto vais a quedar abrayaos. Estás no pasado. O mercador da lúa chea, patrón do sol e das estrelas, debullador do no e das quimeras. O carón, cousas da vida, a cachón, fobias e filias, preto punzo do nos, sempre en Galiza. Na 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 na
patrón do sol e das estrelas, debullador do non e das quimeras. Oh, carón, cousas da vida, a cachón, fobias e filias, preto punzón do nós, sempre en Galiza, Castelao, sempre en Galiza. Cheje a tempo de sobra. Impresionante. Isto, eu solo decirvos que se o queredes tendes que contactar con este home porque vai a parecer vades a flipar, o sea, isto tende que levar para todos os colegios que é aparte unha obra maestra, xa vos lo digo así. Moitas gracias, Miguel, por terte aquí. Gracias a vosotros. Necesitamos moito tempo para falar contigo. Non temos, Miguel. Un programa especial, ¿vale? Exactamente. Entón, ahora vamos a falar de deportes. Sabías? O deporte, pero máis ao bravo, non a andar por Pontevedra, non a xente que vai, no, fútbol non, hoxe non toca. Hoxe, bueno, ao mellor si, hasta falamos de fútbol. Vamos a ver unha cousa que é unha demanda social, casi, non, Diego? É como unha demanda social, prácticamente. ¡Demanda social! Vamos a verla e volvemos co deporte. Vamos alá. Hoy os voy a explicar lo que es, gracias, Miguel, un cambio de domicilio. Porque para hacer un cambio de domicilio hay que estirar. Sobre todo cuando se trata de un trayecto de 125 metros. Este era el domicilio de la antigua casa. Ponemos cronómetro y nos vamos a hacer el trayecto. Ya hemos llegado. ¿Cuánto pensáis que puede tardar una compañía de teléfono en hacer un cambio de domicilio? Pues a nuestro cliente le tardaron 3 meses. 125 metros. 3. Por no llevar esto a 125 metros. El señor, después de 3 meses sin tener internet en casa, se le dio por decir a la compañía que se daba de baja y que se iba para otro teleoperador porque necesitaba internet. Vale, usted si quiere ir, se va, pero que sepa que tiene permanencia. O sea, que por encima de pagarle 3 meses de los cuales no había disfrutado ninguno, aún le tenía que pagar el resto del año por adelantado, ya aunque ni siquiera había recibido. Locos. Habló con la compañía, le dijo, mire, que no estoy de acuerdo. Ellos le dieron largas, y dijo, mira que voy a tener que denunciarles porque me están cobrando algo. Y la compañía, sin más, así que claro os lo digo. Yo no soy abogado, para eso ya tenemos a nuestros amigos de Honoriza. Abogado. Lo que yo sí tengo a lo mejor es un poquito de sentido común. Yo creo que es razonable que tú no quieras pagar una factura por algo que no has consumido. Sentido común, a mí me lo parece. O sea, a ti te lo parece. ¿Por qué no funcionas? ¿Por qué no funcionas? Y no le contestaba, igual que su compañía. El problema fue que lo metieron en una lista de morosos. Lista de morosos. ¿No pagas? Ah, lista de morosos. Cuando el hombre quiso ir a comprarse una lavadora, no se la financiaron. ¡Nef! Pero a ver, ¿cómo hacemos aquí que no podemos lavar la ropa? Todo por no tener internet en casa. Pero vamos a ver, ¿en 125 metros? Que tu familia no pueda lavarse la ropa, que tengas que andar con los mismos calzoncillos todos los días. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque estoy en la lista de morosos. En la lista de morosos. Y me tengo que... Ahí, a saco. ¿Qué puedo hacer? Pues ahí están mis amigos, Yo no soy moroso. Abogado. Porque él no era moroso. Él quería pagar, pero pagar por lo que había consumido. Y evidentemente, si no has consumido nada, no puedes pagar. Solo de pensarlo, pobre hombre, andando con los calzoncillos todos los días igual. 125 metros. ¿Qué hicimos nosotros? Pues llevarlo a juicio. Abogado. Y no solo lo sacaron de la lista de morosos. Ahora tendréis esas razones. Llegamos al juez y ganamos, como ganamos siempre. Porque yo no soy moroso. Si no pagas, no es porque no quieras, es porque no te dejan. Así que ya sabéis, que no atenten contra tu honor. Nuestros amigos de Honoriza, ¿veis? Esto es demanda social, que no os bueno, eso. Demanda social, amigos. Bueno, vou buscar a miña cámara porque ao final sempre ando perdido. Carlos. Temos a gran Carlos de Almeida e temos ao gran Pablo Cacheda e a gran Aida... ¿Aida? ¿Cómo se apellida Aida? Lo siento. É que... Torrado, Aida Torrado, vale. Os nosos cámaras hoxe non chuso que despois olvídaseme e teñía que dicilo. Vamos a falar de... Deporte, fútbol. No, non vamos a falar de fútbol solo. A ver, está o Pontevedra, pero hai máis cousas en Pontevedra aparte de eso. O sea, hai máis cousas, como por exemplo, que tal, Tino? Como estás? Tino, como se apellida Tino?
Sabe o el, non? Ti sabes, non? Como te apellidas? Sí, teño uns apellidos moi difíciles, de moita alcurnia. Fernández González. Oh, bueno, eres de los Fernández González, joder. De toda Bueno, a vida. vale. De toda a vida. E ti non ves de Constantino? Pois non. No. No. Ti pensa que todos Veña, son... sigue. Veña, Bueno, sigue. vámoslo deixar. A ver se acertas. Epi, vámoslo deixar que vais a hablar de doping. No, vamos... Bueno, xa está, acabouse, non falas máis hoxe. Pero por qué? No, de Florentino. Tampouco. No sé de qué viene, no me quieren dejar Bueno, hablar, Tana. Lo de siento, Agustín. Pero yo te saludo. Hola, Ahí viene de Agustín. Sí. ¿Ves? Ya está mintiendo. Vete para acá, anda, fuera. Se acabó. No habla más porque no... No, es que es malísimo, ¿verdad? Dice malas palabras y todo, ¿verdad, Tana? Sí, dicen a las caladras. Bueno, Dicen... tenemos a Tana también porque hace deporte también, Tino. Sí, me encanta. Bueno, me Tino encanta el Fernández, deporte. tamén elegido polo pueblo para traballar. Xente que lle mandan traballar a lo loco. E diga, pois tira a traballar. E diste, pero eu estaba vendo unha casa, quería... No, pois a traballar. Tens que traballar, claro. Incluso os fins de semana. Ves ahora mismo... Vamos a ir un pouco rápido, sinto moito, porque Veña. é un home encargado aquí, máis ou menos, de gestionar o deporte en sí mismo, non, pero bueno, sí, gestionar e axudar, non, os clubes, e toda a xente que quera facer deporte en Pontevedra, por exemplo. Intentalo polo menos, e axudar os clubes e a xente animala que faga deporte e actividade física. O sea, que cando a xente chega a Pontevedra e quere facer deporte, vai a falar con Tino, non? Ou non vai a ser rollo, non, perdón. E dixe, que queres facer? Home, apetece un pouco de piragüismo, pois temos piragüismo. Aquí temos de todo. Tedes de todo, que Temos tedes de aquí? todo. Pois, Aquí xa. temos, nas escolas deportivas, temos hasta 23 deportes diferentes. 23 deportes non existen. Dende o fútbol, Non existe, tan que variados. O presidente da federación, hasta balonmán, baloncesto, voleibol, xinaxia rítmica, xinaxia artística, piragüismo, No, hasta patinaxe. 23, digo eu, tenderes hasta fútbol, tenderes hasta... De todo, non, isto que se xoga nunha mesa. Casi. E lanzas así unha pelota e vai todo o mundo... E ahora estamos moi metidos coa petanca, que está non me digas. rompendo- Cuidado, Diego, a Diego gusta a petanca, está a punto de chegar tamén xa a petanca. Deporte para todos. Sí, De antes corte, era Calatanes. dianteiro do Villalonga, De corte, Naqueles Calatanes. tempos, Diego era un dianteirazo do Villalonga. O que pasa que, bueno, co tempo, pues bueno, todo o tempo pasa e agora vai xogar a petanca, vamos xogar. Gústame ese deporte, Diego. Podemos xogar con a cerveza na man e todo, eso é unha maravilla. Eso, claro. Unha taza de viño. Hai que ter cuidado co doping, pero bueno. Hai doping, biches. Bueno, quieto aí. No, que te ti non digas esas cousas que despois sale, eu intento calmalo porque é así. Oxe, ves do triatlón, tío, que aparte as cousas, hai que falar todo, pero o triatlón hai que falalo porque en Pontevedra levamos uns anos, ademais que estades facendo, isto é unha pasada mundial, o sea, que veña un mundial a Pontevedra, eu non sei como se pode explicar, pero... Pois sí, a verdad que primeiro veu un campeonato de Europa, logo veu un campeonato do mundo de duatlón, e logo veu un campeonato do mundo de triatlón, e hoxe, como somos tamén xente valiente, pois animámonos a facer un campeonato de España de triatlón un pouco diferente, porque non pudo haber público, pero creemos que era importante para a cidade que tamén, bueno, empezáramos a ver certa normalidade dentro do que se pode, non? E hoxe hubo un campeonato, está habendo un campeonato de España de triatlón aí a beira do Lérez, que creo que está sendo todo un éxito e ademais con unha xestión e unha organización fantástica por parte da Federación. Aparte é maravilloso porque podedes velo por todo o río, todo o paseo que teñen, con distancia social, perfectamente, ademais, porque non ten de putar todos arrimados, porque é un río enorme, é dicir, é maravillosamente para pasear, e podedes ver a todo o campeonato, o sea, non tenen por que centrarse solamente ali. No, ali está todo vallado, é como unha especie de campeonato a porta pechada, está todo vallado, hai 22.000 metros cuadrados onde non poden entrar máis os deportistas, Home, xa, pero logo a outra banda do río, pola zona da Illa das Esculturas, sí que se pode ver con toda a tranquilidade do mundo e con Claro, a ver, pero xa, vos cando vedas unhas vallas, por aí non se pode. É simple, non? O sea, tampouco hai que forzar a situación para levar unha... Despois lancho unhas hostias, despois é un problema. Que dices, Epi? Los del duatlón se dopan doble, ¿no? Y los del triatlón triple, ¿no es así, Tino? Bueno, son... Hablamos las cosas claritas, ¿eh? A veces pensas que esa xente moi especial, porque... Eso tienen que ser muy especiales porque hay que estar jamado para subir en la bici. Sí. No, primero se ponen a nadar, luego se suben en la bici y luego cogen y se ponen a correr. Hay que estar drogado y si no hay que drogarse después. Porque ¿cómo Imagínate mañán que a las 9 de mañana... Ya está, se acabó, ¿no? Porque luego piensan que hacemos apología y todo, ¿verdad? Tana, está Tana ahí con nos. Qué barbaridad. Dile, Tana, dile, coméntale a Tino lo que querías comentarle, a ver. No, sí que a mí me gusta. Es deportista, Tana, si no la conoces, es una perra argentina. Que yo también voy a participar de un triatlón. Es la perra Sí. del programa. Calla, Epi. Y Se acabó, yo Tino le fala estaba máis hoxe. preguntando cuántos perros iban a participar y me dice, ¿cuánto? Dígale, 3. solo 3. Claro, uno corre, el otro nada y el otro anda en bicicleta.
O sea, Los perros. Claro, Para no cansarse demasiado. claro, y el que nada bien. No, el que nada no hace nada. Tú sabes que cuando la gente no nada bien, le dicen que nada a lo perrito. Claro. O a la perrita. Sí, que están muy equivocados porque yo nado muy bien. DJ Tino, DJ, como nada esta xente que veo hoxe do Mundial, ou digo do Campeonato de España, porque había, cantos había hoxe de deportistas? Sobre 900. 900? Sí, en total había Eso lo pode ganar un? No, porque hai moitas categorías, hai a categoría élite, a categoría cadete. Menos mal que non hai viño que se non andan as hostias. Hai categorías por idades, hai tamén para triatlón, que é unha cuestión ver a xente con certas eivas funcionales en nadar, correr, fantástico. Vino la iluminación. E sobre Iluminación do Chuso. É unha furgoneta, creo que a de Anxo a de Majo. Pois sobre 900 porque hubo que cortar, non pudo ver toda a xente que queríamos que viera, pero, bueno, anduvo por aí, por cerca dese número. Pois bueno, quedámonos sin tempo hoxe no Chuso. Tana, querías decirlle que ti faz, eu creo que faste un deporte que non fai nadie. Só os cans. No, sí, yo Solo poden facer os cans, non? Como se chaman? Canicross? Tuvemos aquí campeonato de canicross e bike jogging. Que é o mismo, pero con bicicleta. O can correndo atado a unha bicicleta. Eso é un pouco... Eso a mí non me gusta nada, eso, eh? Bueno, o can se pode ir a rastros, que é igual. Hay uno que practica Tana que es, dígaselo, el dog dancing. Yo le preguntaba, digo, el dog dancing, me ¿Dog dice. dancing? Sí, le digo que es como una discoteca que le ponen música y se ponen a bailar. No, hombre, no. No, es un deporte, es como un galet, como una obra artística coreografiada. Que tiene música. Y los carros bailamos junto con nuestros dueños. Isto un día vamos a ter que falar máis seriamente, Tana, que máis eu, porque non entendo cando me dis que os cans bailan, os cans leen, Esta Tana é maravillosa, é a cousa de loco. Noche de corte. Que dices, Epi? Hai que despedirse, hai que marchar. Lo siento, tío, tenemos que Bueno, hablar outro día, de deportes. Cando Viches queirades. a iluminación que temos aquí ahora mismo, non? Por certo, que hai que ir cenar, non, Tana? Sí, hay que ir a cenar, sí. Tes unha fame... Dije, sí, que te lo dije. Ten unha fame, verdad? Tiene un hambre... Tenemos que ir corriendo a cenar, ¿Sabes sí. cuando se dice aquí en Galicia, Tana? Se dice que tes máis fame que un can. Sí, sí. Yo quiero ir a cenar. Pero esta como es perra argentina. ¿No sabes? Ali han de chuletones. Le gusta el esas churrasco, cosas. me encanta. Te gusta el churrasco, ¿no? Bueno, vámonos a despedir. Foi un placer, Tino. Hai que falar outro día. Eu creo que deberíamos facer un programa solamente... Eu deixo aí, para que lle interese, concejalías e demais. Eu creo que debería facer un de deporte casi, traer incluso algunhas dos Atención á iluminación que temos aquí para salir do paso. Tenemos aquí aí o temos, que non nos dou tempo ni a cubrir a matrícula, María, ponte diante polo menos da matrícula, porque igual para a xesteira por aí. Bueno, se vedes esta furgoneta por aí, mellor. É de Anxo Xesteira, para que non me pare. Non tiene novio. Esto que hai, esto para que non me pare, hombre. Dime, Tana, rápido. ¿A dónde danos a ir a cenar? Ay, ostras, é verdad, hai que ir a cenar, gracias, Tana. Hai que ir a cenar, claro, cenamos no cafetín, non? Sí. Diego, creo que cenamos no cafetín, non? É que non me acordo ahora moi ben. Sí, creo que sí, a ver. Creo que cenamos no cafetín. Ti sabes onde bueno, aquí hai un patro. Sí, Tana, pero ti que queres cenar, porque non hai de todo, Aquí pon cafetín. Tana entra en presupuesto tamén. ¡Costilla! Caray. Costilla. Te gusta tipo con el deporte tamén hai que comer, Para esto hai que comer tamén. Hai que manterse. Bueno, pero y luego yo por qué no estoy invitado a la... Ya, a ver, Epi, a ver, no, es que vosotros pensáis que uno vive del aire, ¿no? Que come así cualquier cosa. O sea, la perra comiendo churrasco y no me joden la... Bueno, ya está, se acabó. Epi, venga, un placer, Tino, tú eres el único que vales aquí, Esta gente toda la tiras fuera de aquí ya rápido. Mira, que andan con furgonetas. Dales una oportunidad. No le dais nada. Bueno, a ver si no vas a entrar a casa a este paso, Un aplauso para Tino. Bueno, un aplauso para Tino. moitísimas gracias a todos os que nos deixaches. Oxe, voume levantar porque voume despedir de todos vos. Moitísimas gracias a todos os que fixeron gracias a facer este programa hoxe en Pontevedra, que por problemas técnicos pois non pudemos facelo antes. Tiñámoslo para as 7, pero se conoce que a cobertura, esas cousas da vida, é o Chuso en directo, é o que pasa. Quero, mandarvos moitas gracias, as cousas como son, moitas gracias a todos os que nos seguides en Facebook, en YouTube, temos un montón de seguidores e agora estamos un montón de canales máis. Moitísimas gracias ao Concello, a Miguel, a Llolla, e todos Fideicomission e demais,
desenvolvemento económico que nos trouxo hoxe aquí. Viva Pontevedra, carallo, diríamos nós, Viva Pontevedra, porque hoxe eu creo que temos un grupazo que se chaman Croma, que se non sabedes podelos buscar en todas partes, porque aparte tocan cancións que son deles, en realidad. Son cancións deles, e que pensedes que non, Aí temos uns fenómenos hoxe tocando, porque van tocar unha canción que igual non escoitaches na vida, pero é para acabar a tope hoxe no programa, porque vamos aí arriba, o grandioso Diego Doge dos mandos, con Anxos Esteira, o sonido, con gran grupo de cámaras e María Fanjul a tope, con gran Turbegal, que quero que veña aquí Turbegal, que veña María Fanjul aquí comigo, vine comigo, e que aí temos a Guanera, con Tana, maravillosos, e o gran grupo de Croma. Vémonos no próximo programa do Chuso, hecho que hai xira 2020, a ver onde vamos a aparecer, iremos vos avisando. Deixámosvos con Croma, acordadevos sempre, pa amargarse sempre hai, pa amargarse sempre hai tempo, alegría, rock and roll. Way down inside, woman.